Bo día a todas e a todos. Iniciamos o pleno ordinario do día 30 de marzo. Ábrese sesión pública. Na orden do día, no primeiro punto, actas anteriores, ordinaria do 23 de febreiro, extraordinaria do 12 de marzo e extraordinaria e urxente do 24 de marzo do 26. Algúna observación? Queda dada conta. No segundo punto da orden do día, declaración institucional con motivo do 8 de abril, Día Internacional do Pobo Xitano. Van a ler a declaración Andrea Jales Bastos e Marina Pereira dos Anxos. A declaración está en castelán, a recolleremos na acta en galego. Por lo tanto, benvidas, Andrea e Marina, grazas por participar neste pleno para a lectura da declaración institucional no Día Internacional do Pobo Xitano. Tedes a palabra. Pobo xitano. Unha celebración que conmemora o primeiro Congreso Mundial Xitano, celebrado en Londres en 1971, no que se adoptaron os símbolos propios do pobo xitano, a bandeira azul e verde cunha roda vermella, o himno Yelem Yelem. En España foi en 2018, a pedimento do Congreso dos Deputados, cando tivo lugar o recoñecemento do 8 de abril como Día do Pobo Xitano, así como o uso da bandeira e o himno xitanos. O 8 de abril, Día Internacional do Pobo Xitano, é o momento de reiterar o noso compromiso como institución, como sociedade, como país, coa plena igualdade dos xitanos e as xitanas. Igualdade desde o recoñecemento da diversidade e do valor e a riqueza que achega ao pobo xitano, que forma parte da nosa historia e a nosa cultura compartidas. É importante reiterar este compromiso tras un ano de homenaxes e celebracións. 2025, declarado Ano do Pobo Xitano, con motivo da celebración do 600 aniversario da chegada do pobo xitano á Península Ibérica. Unha celebración que serviu, sen dúbida, para coñecer mellor o pobo xitano e lembrar a súa contribución histórica, social e cultural á construción da identidade colectiva do noso país, sen esquecer un pasado de rexeitamento e discriminación que marcou a historia dos xitanos e as xitanas. Unha vez finalizado este aniversario, as institucións debemos reiterar o noso compromiso este 8 de abril para abordar os grandes retos que afectan ao pobo xitano. As desigualdades históricas que limitan o progreso, a promoción e a igualdade das persoas xitanas. A pobreza e o fracaso escolar, a desigualdade no emprego, a segregación escolar e a segregación residencial. Combátese con vontade política, políticas públicas e investimentos adecuados. Debemos ir máis aló das declaracións institucionais e comprometernos a garantir dereitos. 600 anos de historia compartida e, con todo, o pobo xitano segue sendo un gran descoñecido para o conxunto da sociedade. É nese descoñecemento no que se basean os prexuizos, o rexeitamento e a discriminación. Debemos avanzar no coñecemento e recoñecemento do pobo xitano. Este 8 de abril, unha celebración a que cada vez máis institucións e persoas súmanse ano a ano. Honramos a memoria do pobo xitano e comprometemos cunha sociedade xusta, basada nos dereitos e as liberdades, nos valores democráticos, na igualdade de oportunidades e na cohesión social, na que non poden quedar fora os xitanos e xitanas. Vivimos nun contexto de dificultades e incerta, pero non pode supoñer un paso atrás nos avances que demos na garantía de dereitos e oportunidades para o pobo xitano. Esta conmemoración do 8 de abril debe traducirse tamén en medidas concretas para reducir a desigualdade, loitar contra a discriminación e antixitanismo, avanzar en dereitos, cidadanía e recoñecemento do pobo xitano. É un día de celebración e unha oportunidade para conocer mellor ao pobo xitano. Feliz 8 de abril. Moitas grazas, Andrea, Marina. No nome de toda a corporación compartimos o contido deste manifesto que tedes leído aquí e tamén as vosas xustas reclamacións.
Eu particularmente estou segura que tamén todas as concelleiras e concelleiros de todos os grupos políticos sentimos unha inmensa satisfacción de que dúas mulleres teñan lido este manifesto en nome de todo o pobo occitano. Claro que sí, formades parte da nosa sociedade e tedes que ter garantizados todos os dereitos. Así que gracias e hai que seguir na loita. De verdade que miles de gracias. Ben, continuamos coa orde do día na parte resolutiva, ditames das comisións informativas. No punto 3, seguimento plan anual normativo do Concello de Vigo para o ano 25 da acción de conta. Ten a palabra o señor Fon. Muchas gracias, presidenta. Buenos días a todas y a todos. Damos cumplimiento al seguimiento del plan normativo aprobado por este Pleno para el año 2025. En primer lugar, agradecimiento y reconocimiento al secretario del Pleno por el informe, por la estructura que todos ustedes tienen. En el cumplimiento del Plan Normativo 2025 había 4 apartados aprobados por este Pleno. Uno, el Reglamento Orgánico del Tribunal Económico Administrativo del Concello, que, como se manifiesta aquí, se realizó el trámite de iniciativa, y decir adicionalmente que se encuentra en fase de tramitación y ciertamente es cuestión de tiempos. En segundo lugar, está a Ordenanza Municipal Reguladora da tramitación de licencias urbanísticas e outras formas de intervención administrativa. Se incoou el expediente. La Xunta de Goberno lo aprobó el 21 de febrero de 2025, se realizó el preceptivo trámite de consultas y finalmente fue aprobado por el Consello de la Xerencia y por este Pleno en la sesión de 23 de febrero. En tercer lugar, Regulamento Orgánico de Goberno e da Administración do Concello. Consta que se inició en octubre del 2025, está el borrador y es una cuestión de seguridad jurídica, según manifiesta el secretario, en el sentido de que está la consulta previa del anteproyecto de ley de Administración Local de Galicia. También está condicionado por un recurso de casación del Tribunal Supremo y por una sentencia del Supremo. En cuarto lugar, Ordenanza Municipal Reguladora de Servicios de Cementerios Municipales, iniciada y realizados los trámites de consulta pública. En este informe hay esta parte en cuanto a lo que aprobó el Pleno, pero hay, que era lo que comentaba al principio, una segunda parte que son otras iniciativas regulamentarias no incluidas en el plan normativo. Necesidades de regular a lo largo del año cuestiones que no estaban previstas y que ciertamente añade mucho trabajo y ciertamente iniciativas que son, a nuestro entender, dignas de valorar. En el primer apartado, son 6 apartados, modificaciones de ordenanzas fiscales, de precios públicos y de prestaciones patrimoniales de carácter público no tributaria. En este conjunto se han dado 5 ordenanzas aprobadas por este Pleno: bienes inmuebles 1, actividades económicas 2, precios públicos de escuelas municipales 3, utilización de instalaciones deportivas 4 e inmovilización, retirada, depósito de vehículos en quinto lugar. El segundo aspecto es el Reglamento de Organización y Funcionamiento da Mesa Xeral de Negociación, Consulta Personal, Funcionario y Laboral del Concello de Vigo. Figura toda la tramitación, desde la consulta pública, informe propuesta, aprobación Xunta de Goberno y finalmente aprobación definitiva por el Pleno, que no fue necesario al no existir alegaciones, y en conclusión su publicación en el BOPO. En tercer lugar, la Ordenanza Municipal Reguladora de Implantación, Intensidade e Funcionamento das Vivendas de Uso Turístico, BUT, e dos apartamentos e vivendas de uso turístico, ATE. Está realizada la consulta y hay una aprobación, todo el recorrido en cuanto a la tramitación, con una aprobación inicial por el Pleno en su sesión de 23 de febrero.
En cuarto lugar está a ordenanza fiscal reguladora do recargo municipal sobre imposto autonómico ás estancias turísticas. La tramitación consta de consulta pública previa y estamos en los informes de los servicios municipales. En quinto lugar, ordenanza fiscal reguladora do recargo municipal sobre imposto autonómico ás estancias turísticas y también la tramitación consta de la consulta previa a la redacción del texto y el informe de los servicios municipales. Y en sexto y último lugar, la ordenanza de zona de bajas emisiones. La creación y aprobación de esta zona exige previamente la aprobación del proyecto y su posterior regulación a través de ordenanza municipal. Consta tanto en uno como en otro expediente la tramitación, informe propuesta, consulta previa, publicación y aprobación definitiva tanto de uno como de otro por la Xunta de Gobierno Local en fecha 19 de diciembre de 2025. Esta es, de acuerdo con el expediente, el informe del secretario, el seguimiento del Plan Normativo Anual 2025. Gracias. Gracias, señor Font. Ten a palabra agora o Bénega. Este informe o que ven é a ratificar máis unha vez o sistemático incumprimento dos seus propios plans anuais normativos, e non é de extrañar que incumpran os seus plans, tendo en conta que o alcalde pode incumprir unha vez máis a súa obriga, como a de todas as concelleiras e concelleiros, de asistir a este pleno, tal e como se recolle no artigo 19 do Regulamento Orgánico do Pleno, tal e como se recolle expresamente na normativa básica como é a Lei de Bases de Réxime Local ou a Lei de Administración Local de Galiza, non? Di o artigo 19 do Regulamento Orgánico deste Pleno que os concelleiros e as concelleiras teñen o dereito e tamén o deber de asistir con voz e voto ás sesións do Pleno e as daqueles órganos colexiados dos que formen parte, salvo causa que o impida, que comunicarán coa antelación necesaria ao secretario xeral. E cal é a causa xustificada da ausencia de Abel Caballero hoxe? Estar en Madrid para asistir a unha reunión da Comisión Executiva Federal do Partido Socialista, pero non era o alcalde que dicía que o seu partido é Vigo, non o PSOE. Estamos, por tanto, diante dun novo desprezo que a este pleno que compre lembrar a todas e a todos que é o máximo órgano de representación democrática das viguesas e dos vigueses. Por iso poden incumprir tamén o seu plan anual normativo, non? Dun xa moi escaso plan aprobado para o pasado ano 2025 que recollía apenas 4 novas normas, o seu goberno, a pesar de estar asentado nunha amplísima maioría absoluta, só foi capaz de aprobar unha desas 4 proxectadas. É certo que incorporaron algunhas modificacións normativas a maiores, algunha delas, como a ordenanza reguladora das vivendas de uso turístico, que foi unha proposta do BNG que rexeitaron incluir no plan normativo do ano 2025. Así, os datos dos que non quixo falar o portavoz do goberno son claros. Dende o ano 2018, o seu goberno foi só capaz de aprobar 8 de 25 normas proxectadas. A súa preguiza absoluta, que como podemos definir a súa acción de goberno no ámbito normativo, o que provoca é que o Concello de Vigo continúe a ter normas obsoletas ou que haxa unha evidente falla de regulación en aspectos que son esenciais para a cidadanía, para o conxunto da nosa cidade. Temos ordenanzas, algunhas delas que levan sin ser revisadas nin actualizadas 35 anos. 35 anos sin revisar e actualizar algunhas normas, tendo en conta os importantes cambios normativos, actualizacións normativas que se produciron no ámbito da legislación básica. E hai algunhas delas sobre as que desde o BNG quixéramos poñer o foco. É claro e evidente que diante do seu reiterado desprezo antidemocrático, diante da súa negativa a escoitar nada que non sexa o seu propio eco, é urxente e imprescindível dotar esta cidade dun novo regulamento de participación cidadá que é do ano 1991, a impulso no seu momento dun concelleiro do Bloque Nacionalista Galego que chegaría a ser alcalde. É imprescindível tamén para volver democratizar este pleno a modificación, a reforma do actual regulamento orgánico que é o máis restrictivo das 7 cidades galegas.
o que máis limita a acción política, a iniciativa política dos grupos municipais da oposición, o que máis permite encastelar o goberno e, nomeadamente, o seu alcalde na xordeira permanente. E, dende logo, creemos que é necesario e imprescindible, tal e como se ven de confirmar nos últimos días, nas últimas semanas, co outorgamento das distincións e os recoñecementos da cidade, que son da cidade, non do seu goberno, nin da súa maioría absoluta, como son as medallas da cidade e máis as viguesas e os vigueses distinguidos, que urxe un novo regulamento de honras e distincións que do ano 88. Para garantir algo tan básico como que haxa distincións que respondan á realidade plural e diversa da cidade, para evitar que vostedes continúen a instrumentalizalo todo ao servizo da súa parte, para converter esas distincións hoxe devaluadas en recoñecementos de verdade. Mais creemos que compre tamén avanzar en termos de transparencia e por iso creemos que é imprescindible tamén dotar esta cidade dunha vez por todas dunha ordenanza municipal de subvencións. Entendendo que as subvencións non son un acto gracioso que depende só da libre vontade do goberno, sino que deben ser un acto absolutamente transparente que garanta o acceso en igualdade de condicións a todas as entidades sin ánimo de lucro que precisan dese financiamento público para soster unha actividade que é de interese público. Tamén para aquelas entidades que teñen a ousadía de dicirlles que non, de refutar os seus argumentos ou de criticar a súa nefasta acción de goberno. Ten agora a palabra o Grupo Popular. Grazas, presidenta. Lamentablemente temos que iniciar esta sesión plenaria lamentando unha vez máis, un mes máis, a ausencia injustificada de Abel Caballero desta sesión, que antepón os seus intereses partidistas ás súas obrigas como alcalde, decidindo que é máis importante, segundo el, estar presente nesa reunión do Comité Executivo do Partido Socialista que aquí defendendo os intereses dos vigueses e das viguesas e da cidade, onde queda iso de que Vigo por encima de todo, por riba de todo, incluso, di el, do Partido Socialista. Queda unha vez máis clara a súa mentira neste senso. Ben, o Plan Anual Normativo é unha planificación que ten o Goberno municipal nun eido tan importante e sensible como é o de fixar as normas e regulacións municipais nas distintas áreas e materias para dotar este Concello dunha legislación moderna e adaptada aos tempos que corren. Esa que logo un documento da máxima importancia, pero que este Goberno non lle presta nin a atención nin a dedicación a que está obrigado, tal e como se demostra unha vez máis neste balance que se trae ao pleno correspondente ao ano 2025, no que das 4 iniciativas previstas tan só se ten cumprimentado cunha delas e aínda por riba cun ano de atraso sobre o calendario previsto por este mismo Goberno municipal, o que significa que vostedes non cumpren nin tan sequera con vostedes mesmos. E iso que estamos diante dun plan normativo do ano 2025 absolutamente falto de ambición pola escaseza de iniciativas presentadas a pesares das múltiples ordenanzas que están por ser actualizadas neste Concello. Aí están os datos que o amosan, apenas 7 ordenanzas aprobadas dende o ano 2018, é dicir, apenas unha por exercicio. Un plan xa que logo pobre que este Goberno simplemente presentou para cumprir co trámite e que xa está convertido en papel mollado tal e como xa anunciamos que pasaría no debate da súa aprobación inicial e agora podemos constatar cos feitos. E por si todo isto fora pouco, nin sequera se dignaron a presentar un plan normativo para este ano 2026, como tampouco o fixeron para o ano 2023 nin no 2024. Tal é o seu desleixo. Compre, xa que logo, porlles un merecido suspenso nesta área ao Goberno municipal, como en tantas outras. E claro, así temos a casa como a temos, con normas absolutamente desfasadas que repiten ano tras ano sen que a día de hoxe se teñan actualizado, caso, por exemplo, da ordenanza dos cemiterios, que un ano máis neste 2025 aí sigue con excusas. E logo están as ordenanzas nas que supostamente vostedes están a traballar, pero que non figuran no plan normativo, nese traballo previo que terían que ter traído a este pleno. E digo supostamente porque non sabemos absolutamente nada delas. É o caso da ordenanza das zonas de baixas emisións, das que logo de aprobarse o proxecto a finais do pasado ano non temos constancia de máis movementos. De feito, no informe que acompaña este balance, nin tan sequera queda claro que se estea a traballar na mesma, dando a entender que non hai un expediente municipal específico. Tal é así que incluso o Consello de Contas vende a reprender o Concello hai ben poucos días polo atraso nesta ordenanza a que nos ten obligado o Goberno de Pedro Sánchez, nin tan sequera Europa. E a pregunta é, cando vai este Goberno traer a pleno a devandita ordenanza? Porque diso
non sabemos absolutamente nada. O que sí sabemos é que o alcalde está a enganar os vigueses cando di que non se vai multar, porque sí que se vai multar, e non se pode mentirlles aos vigueses neste aspecto. E, por certo, en xogo están, e ben que o saben, millóns, repito, millóns de euros procedentes dos fondos Next Generation que poderíamos ter que devolver se vostedes non cumpren. Tamén sei que están a traballar na mal chamada taxa turística, que é un imposto, que non deixa de ser eso, un imposto encuberto, do que non volvemos a ver nada máis aló do anuncio do alcalde logo das críticas do sector. E tampouco sabemos nada da regulación obrigada dos vehículos VTC que están a competir de xeito ilegal cos taxis na nosa cidade. En cambio, si avanzan coas vivendas de uso turístico, as coñecidas como os BUT, iso sí, diante dunha ampla contestación do sector o que parece non querer escoitar nin ter en absoluta consideración. En definitiva, estamos diante dun plan normativo, unha vez máis, con poucas certezas, pero sin moitas dúbidas, e, dende logo, hai poucas ganas de facer os deberes para dar resposta ás necesidades reais desta cidade. Serán, digo eu, porque as ordenanzas non se inauguran. Mais nada, moitas grazas. Gracias. Ten agora a palabra o Goberno para pechar o debate. Bueno, minuto y medio dedicado a la presencia o no del alcalde. Pues miren, Vigo por encima de todo, claro que sí. Y el alcalde está donde tiene que estar. Y a ustedes lo que les molesta es la presencia continua del alcalde en la ciudad, el gran eco que tiene y los 19 años de gobernar y las actuaciones y la obra que significa Vigo. Pero bueno, sigan ustedes con la matraca de siempre. El problema es que cada vez tienen menos aceptación ahí fuera y por lo tanto pueden continuar. Pero claro, hay cosas que hacen gracia, porque dicen normas antiguas y resulta que el Pesón de Pontevedra es de 1989. Esto resulta ciertamente sobresaliente. Y también es posible, hablando de transparencia, que se puedan hacer referencia a Santiago. Miren, aquí hay un plan estratégico de subvenciones y hablando de transparencia deberían de conocer los premios y reconocimientos que tiene este gobierno y esta administración municipal. Premios y reconocimientos de toda España y estamos en el ranking, en los primeros puestos en cuestión de transparencia. Por lo tanto, no sé qué es ciertamente lo que les preocupa. Y claro, zona de bajas emisiones. Pues miren, concejales del Partido Popular, a sus amigos de Vox, que presentaron un recurso contra la aprobación por parte de la Junta de Gobierno y que, por lo tanto, está pendiente, deberían de consultarles y deberían de preguntarles ciertamente qué es lo que pretenden, si la paralización o qué es lo que pretenden. Por lo tanto, claro, tener estas amistades como las que tienen ustedes en la extrema derecha, pues a veces tienen estos problemas. Miren, estamos ante un cumplimiento de lo que aprobó este Pleno, ante un desarrollo normativo de todo lo que habíamos aprobado en este Pleno. Pero es que a mayores, tal y como mencionaba anteriormente, hemos aprobado 6 normativas que con el desglose de las ordenanzas fiscales suponen 10 aprobaciones de actualización de normativa. Por lo tanto, esta es la realidad de este Gobierno. Últimamente ustedes hacen un discurso cada vez más sectario, inclusive con una falta de sensibilidad tremenda. Se vio en el último pleno extraordinario y aquí continúa este Gobierno cumpliendo con lo que trae a este pleno, desarrollando la normativa en todo aquello que se necesita, para desgracia de ustedes, que no saben nada más que hablar de si el alcalde está o no está. El alcalde está donde está, defendiendo siempre a la ciudad. Gracias. Gracias, señor Fon. Bueno, este era unha dación de conta, queda dada conta o punto terceiro. No cuarto punto, solicitude de compatibilidade de funcionada de carreira. Supoño que non era intervencións, polo tanto, o someto a votación. Votos a favor desta solicitude de compatibilidade. Votos en contra, abstencións. Queda aprobada
por 22 votos a favor e 3 abstencións. Pasamos ao punto de orzamentos e facenda. Falado cos grupos de que poidéramos aglutinar o debate do punto 5 e 6, o Grupo Popular mostrou o seu acordo. Pregúntolle ao Grupo do BNG se acepta que o debatamos conxuntamente o punto 5 e 6. Sí, Presidenta, nós o que entendemos é que unha potestade da Presidencia agrupar o debate dos puntos. En todo caso, a posición do BNG é sempre favorável ao debate desagregado. Imos a debatilos conxuntamente, os votaremos por separado, por suposto, cos tempos habituais, pero serei flexible ao ter agrupado 2 puntos. Polo tanto, perdón, ten a palabra o señor Aneiros. Ben, bo día a todas e todos. Neste caso traemos, sí, efectivamente, dúas modificacións que incorporan remanentes de tesourería do Concello de Vigo e tamén da Xerencia Municipal de Urbanismo. Por lo tanto, recursos propios que ten o perímetro do Concello de Vigo, tanto no que é a súa entidade como a Xerencia Municipal de Urbanismo, e que suman en total as dúas incorporacións 15.659.000 euros de remanentes de tesorería para seguir desenvolvendo as políticas municipais dende o goberno da cidade. Son 10.900.000 dende o Concello e 4.700.000 dende a Xerencia Municipal de Urbanismo, dedicados, como digo, ás políticas municipais. En primeiro lugar, a política social, porque sí, hai que atender as persoas que o precisan, e así se achegan máis de 1.171.000 euros o servicio de axuda no fogar, o servicio que precisan algunhas persoas para valerse tamén na súa casa e para estar atendidas na súa vivenda. Un servicio que ten un custo elevado e que a Xunta de Galicia non asume tamén as súas competencias. Por tanto, resulta digamos, hilariante escoitar algún representante do Partido Popular en comisión informativa reclamando que poña diñeiro o Estado, cando é a Xunta de Galicia o que ten que poñer ese diñeiro que estamos poñendo os vigueses para este servicio de axuda no fogar. Pero, ademais da política social, ademais da atención ás persoas que precisan axuda, as persoas maiores, singularmente, que precisan axuda, tamén políticas de vivenda. Políticas que non están a facer outras administracións e que nós, no ámbito do noso territorio e no ámbito das nosas competencias, sí que estamos a desenvolver. Así se achegan máis de 1 millón de euros para expropiacións que van a desenvolver o Plan Xeral e 2 millóns de euros para axudas de adecuación a vivendas para o alquiler, para o alugueiro. Estes 2 millóns, hai que dicilo, supoñen máis do que ten a Xunta de Galicia para toda Galicia. Máis do que ten a Xunta de Galicia para toda Galicia, ademais con uns umbrais máis altos de achegas ás persoas que arranxen as súas vivendas para poñelas en alugueiro, por lo tanto, con maior capacidade para dotar de vivenda dun parque de vivenda de alugueiro para as persoas. Ou máis de 1 millón de euros adicionais tamén para o edificio de Esturáns, que vai dedicado a vivenda en alugueiro, a vivenda social, ou cantidades para a rehabilitación tamén de edificios nos que desenvolver a política de vivenda, porque sí, temos máis áreas de rehabilitación, temos máis actividade urbanística na cidade e precisamos tamén máis espazos onde desenvolver esas actividades. Ou, en terceiro lugar, políticas de educación con 80.000 euros adicionais á Escola Infantil Municipal de Bembrive, que está en licitación e, por lo tanto, para permitir que máis rapazas e rapaces, pequenos nenos e nenas desta cidade, teñan unha escola infantil municipal totalmente gratuita a súa disposición. E, como non, nun ámbito de promoción e protección do noso patrimonio, da nosa cultura tamén, así dedicamos 70.000 euros adicionais a arranxar o Centro Municipal de Distrito de San Roque, ou a mellora de centros culturais municipais, ou investimentos no Centro Cultural de Bembrive, ou a mellora tamén dos demais centros das asociacións de veciños desta cidade, chegando tamén subvencións a esas asociacións de veciños e adquirindo tamén terreos que permiten mellorar os accesos a algunhas praias desta cidade, como é o Areal do Cocho, e arranxar esa baixada. Pero tamén para a cultura, sí, porque achegamos tamén máis de 1.300.000 euros para a exposición única de Julio Verne na nosa cidade, unha exposición que nos coloca a niveis de cidades como Bruxelas,
ou cidades como Barcelona nesta contorna. Por lo tanto, precisando tamén que un escritor que referenciou a Vigo, que referenciou a Ría de Vigo nos seus escritos, teña tamén unha exposición única e singular na nosa cidade, por tanto, promovendo a cultura. E tamén para, hai que dicilo tamén, para un novo icono da cidade, unha escultura en honor a Iago Aspas, ese xenio do balón, ese referente do deporte en Vigo que nos coloca ao ámbito tamén de cidades como poden ser Ámsterdam ou cidades alemanas de Alemania ou cidades de Italia onde hai xenios retratados en esculturas. Tamén en actividades de deportes como a cubrición, a finalización da cubrición da pista deportiva de Zamáns ou a traer a Vigo o European Police and Fire Games, un campeonato mundial europeo, en este caso, de xogos de deporte para policías e bombeiros que colocará de novo a Vigo no referente de Europa neste ámbito. E tamén para seguir coa política de humanizacións, rematando a Lúa Lepanto, humanizando Serafín Avendaño con García Barbón, a Rúa Pablo Iglesias, a Rúa Pintor Colmeiro, a Rúa Pintor Lugrís, finalizando esas obras no entorno de Gran Vía, finalizando tamén a estrada Beá de Garrida, arranxando tamén a zona xardinado da nova praza Fernando Elorrieta Rei ou a certificación tamén das obras finais da plaza Camilo José Cela. Por tanto, tamén transformando e seguindo coa política de transformación e mellora constante da cidade a través da incorporación de remanentes. E, por último, tampouco sen descoidar a seguridade, invertindo tamén en novos vehículos para a policía local e tamén en melloras nos sistemas informáticos que precisa a instalación e a administración municipal. Por tanto, un conxunto de medidas en distintos ámbitos da política municipal que achegan esos máis de 15 millóns de euros nesta, hai que dicilo, primeira modificación extraordinaria e adicional de créditos do ano 2026, porque probablemente cheguen máis modificaciones extraordinarias para seguir e continuar arranxando e mellorando as condicións de vida dos vigueses. Gracias. Gracias, señor Aneiros. Ten agora a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Sí, despois de escoitar a intervención do señor Aneiros, un comprende o interese por parte do Grupo de Goberno de abordarmos esta cuestión como é unha doble modificación orzamentaria nun formato de debate tan apurado, non? Permítame, en todo caso, ilustrar este inicio da miña intervención lendo un titular. Anulada unha ordenanza do Concello de Outeiro de Rei por vulnerar o dereito do BNG a defender as súas enmendas. A sentenza que do Tribunal de Instancia de Lugo sostén que conceder 30 segundos por emenda para defender as súas propostas non obedece a criterios de razonabilidade. O BNG formulamos 177 enmendas parciais en total a estes dous modificativos. Non imos pedir 30 segundos para cada unha delas e en todo caso xa saben que eu son un portavoz disciplinado despois de 4 anos de concelleiro proscrito, perdón, non adscrito, no que se me impedía exercer plenamente a miña función como portavoz cunha limitación de tempos. Pero sí que é ilustrativo da importancia que vostedes lle dan a este pleno, non só pola ausencia na presidencia, sino tamén polo formato no que insisten, quenda única, en formato moción, e pista, non? Esa é a súa concepción. Miren, entrando xa na cuestión que motiva este debate, temos que dicir dende o BNG que Vigo está neste momento nunha encrucillada histórica que exixe respostas políticas á altura dos desafíos sociais e económicos actuais. Porén, a proposta de modificacións orzamentarias que trae o Goberno municipal revela unha evidente e preocupante falla de ambición. Nun contexto de urxencia social, limítase a mobilizar apenas 15 millóns de euros procedentes dos remanentes dispoñíveis a nivel municipal, que son 122. 15 millóns de 122. Estes recursos orientanse fundamentalmente a actuacións que xa estaban previstas e a políticas de humanizacións que, ainda podendo ser útiles, non afrontan as emerxencias reais que condicionan a vida diaria da maioría social. A cidade precisa de solucións estructurais e non simples actuacións cosméticas que non alteran as dinámicas de desigualdade ni melloran sustancialmente as condicións de vida. Desde o Bloque Nacionalista Galego creemos que o debate debe situarse nun plano moito máis profundo
cuestionando o seu relato sobre os remanentes. Os remanentes non son un indicador de boa xestión, son a evidencia dunha incapacidade reiterada para executar o seu propio orzamento. Os remanentes son proxectos incumpridos, anuncios valeiros e necesidades sociais que seguen sen resposta efectiva. Os remanentes son, en esencia, cartos públicos que non son devoltos á cidadanía en forma de servizos cando son necesarios. Son recursos que deberían estar xa investidos en mellorar os servizos públicos, en reforzar políticas sociais ou en atender os nosos barrios. A acumulación de remanentes o que reflicte é unha xestión centrada na propaganda e non na resolución dos problemas. Frente a esta realidade, o BNG presentamos unha alternativa ambiciosa e rigurosa mediante un total de 177 emendas parciais que traemos a este pleno tamén a través de 2 votos particulares. O obxectivo é mobilizarmos case 63 millóns de euros adicionais dos remanentes, o que suporía seguir deixando en caixa 44 millóns de euros dos actuais remanentes dispoñíveis, reorientando o gasto cara ás prioridades reais da cidade e construindo un modelo de cidade moito máis xusto. O eixo central da nosa proposta é a vivenda, principal emerxencia social da cidade. O acceso a un fogar digno converteuse nun factor de exclusión crecente en Vigo, afectando especialmente a mocidade e as familias con menos recursos. Os prezos do alugueiro e a inestabilidade residencial dificultan proxectos de vida e xeran inseguridade. Detrás desta situación hai situacións concretas e moi duras, persoas que non se poden independizar, fogares que destinan grande parte dos seus ingresos ao alugueiro e familias ameazadas por desafiuzamentos. Esta problemática require dunha intervención pública decidida e inmediata con medidas concretas que garantan o dereito efectivo á vivenda para toda a cidadanía, que garantan o primeiro dereito das viguesas e dos vigueses que é o de poder habitar a súa cidade. A proposta do BNG inclúe destinarmos íntegramente o remanente da Xerencia Municipal de Urbanismo ao reforzo das políticas de vivenda, cun programa municipal de alternativas habitacionais para persoas vulneráveis, garantindo que en Vigo ningún desafiuzamento se volve a producir sen solución digna, respondendo a unha das situacións máis graves. Tamén propoñemos un plan facilitador do alugueiro mediante préstamos en xuros para afrontar fianzas e avais dirixido especialmente á mocidade e ás persoas con menos recursos, e demandamos medidas para impulsar o cooperativismo de vivenda en alugueiro como modelo eficaz para ofrecer prezos accesíveis e estabilidade residencial. Ademais, defendemos a creación dunha oficina municipal do dereito á vivenda que proporcione asesoramento e recursos á nosa veciñanza para se protexer diante dos abusos. Resulta tamén chave para o BNG dotar con recursos suficientes a futura inda non nata empresa municipal de vivenda para converter nun instrumento real, operativo e capaz de incidir no mercado residencial e non apenas nun logotipo. Xunto a vivenda, as emendas do BNG apostan en reforzar as políticas sociais, duplicando as axudas de emerxencia e ampliando os recursos destinados a situacións de vulnerabilidade. Trátase de garantir unha resposta real diante da situación real a nivel social que se vive en Vigo. No ámbito económico, reclamamos abandonar a política de anuncios e apostar por medidas reais, como incrementar sustancialmente os recursos do Plan Municipal de Emprego, desenvolver programas de apoio ao comercio de proximidade, a economía social e os sectores productivos fundamentais para garantir emprego digno e actividade económica sostível. Outro eixo esencial é corrixirmos os desequilibrios territoriais. Frente ao abandono que padecen os barrios e parroquias por parte do seu goberno, seguimos a propoñer o Plan Cidade, un programa interanual de investimentos destinados á mellora do espazo público, mantemento urbano e dotación de equipamentos en todos os barrios e parroquias da nosa cidade. Para concluir, a nosa proposta incorpora tamén propostas en ámbitos estratégicos, como son o medio ambiente e igualdade. Inclúe recursos para o proxecto Montes de Vigo 2046, orientado á recuperación ecolóxica e á prevención de incendios, así como un incremento moi significativo dos fondos destinados ás políticas feministas e ao desenvolvemento do Plan de Igualdade Municipal que veñen de aprobar, para aplicar ese mandato do recente 8 de marzo que nos volvía a interpelar exixindo máis recursos e menos discursos. En definitiva, o BNG formula unha alternativa global a un modelo de xestión esgotado, reducido a propaganda e autobombo do alcalde ausente. Propoñemos utilizar os recursos públicos para responder ás necesidades reais das viguesas e dos vigueses, superando a inacción e a falla de xestión, conclúo, Presidenta, e avanzando cara a un Vigo máis xusto, sustentável e con mellores condicións de vida para toda a súa poboación. Grazas. Pois eso, leva vostede 2 minutos 6 segundos. Por lo tanto, flexibilidade máis que suficiente a pesar das súas críticas baleiras e habituais.
Ten a palabra o Grupo Popular. Tamén vai a ter o tempo que precise. Grazas, presidenta. Bo día a todas e a todos. O que traen aquí non é unha modificación orzamentaria máis, é a confirmación dun problema moito máis fondo. Non un erro puntual, é un patrón de desidia, de conformismo e de falta absoluta de ambición para Vigo. Porque estamos ante unha segunda, unha terceira modificación en apenas 3 meses. Levamos unha por mes, esa parece que anunciou o señor Aneiros que non será a última. Aprobar un orzamento para o ano 26 en decembro do ano pasado, esa levamos 3 modificacións. Vostedes poñen ano tras ano o piloto automático, un orzamento con piloto automático, e iso fai que en Vigo isto que funciona non é por xestión, é puramente por inercia. Porque se analizamos o que traemos aquí, a realidade é demoledora. Preto de 11 millóns no Concello, 5 millóns en urbanismo, estamos a falar de máis de 1,2 millóns en festas, 1,5 millóns en exposicións, 300.000 euros en escultura, máis de 1,1 millóns para tapar gastos do pasado, remates de obra, reparacións e parches. Vostede tamén, señor Aneiros, fa referencia ao SAF. Hai que ter moita cara, dicir que a culpa é da Xunta, unha Xunta que pon este ano preto de 2 millóns de euros, 2,4 millóns máis que no ano 25, e lavalle a cara o Goberno Central que debe a deuda a Galicia máis de 3.000 millóns de euros en política social, máis de 3.000 millóns de euros prácticamente todo en dependencia. Hai que ter, como lle digo, moita cara. Peten a porta adecuada e que lle den a Galiza os cartos que lle deben. E como digo, en urbanismo, preto desos 5 millóns para expropiación, revisións de custos e actuacións illadas. E eu non as estou a criticar, o que pasa que quedase isto moi curto para o que necesita Vigo, porque vostedes fan un orzamento sen modelo, sen escala, sen ambición, en isto non é casualidade, como digo, é conformismo. E como digo, problema de fondo, porque esta modificación de urbanismo, como di claramente tamén o documento, está basada en actuacións puntuais, expropiacións e revisións de custos e planificación estratégica ningunha. É dicir, parches sobre parches. Primeiro parchean o orzamento xeral e despois parchean o do urbanismo. E, mentras tanto, a cidade segue sen resposta aos seus problemas reais. Porque o principal problema de Vigo hoxe é a vivenda. E iso tamén o recoñecen os datos. Prezos disparados, oferta insuficiente, dificultade de acceso para mozos e familias. Pero vostedes que fan? Nada estrutural, nada ambiciosa, nada á altura do problema, porque vostede non quere afrontar o problema, prefire facer o de sempre, non asumir responsabilidades e buscar culpables. Sempre hai alguén ao que sinalar, sempre hai unha excusa, pero nunca hai unha solución. E iso é o máis grave de todo, porque este Concello ten cartos, e ten moitos cartos, pero non teñen vostedes, o Goberno daqui municipal, non teñen prioridades, e cando hai cartos sen prioridades, o que hai un Goberno sen rumbo. Fronte a isto, o Partido Popular de Vigo fixo o que debía facer, presentar propostas para actuar onde realmente importa, a vivenda. Propusemos solo público, vivenda protexida, rehabilitación, alugueiro accesible, apoio ás familias. Non propostas retóricas, propostas concretas, cuantificadas e executables, tal e como recollen as nosas emendas. Porque nas dúas modificacións pusemos en riba da mesa un cambio de modelo, reorientar con 64 millóns de euros as políticas estruturais, priorizando a vivenda e os barrios. Propusemos a adquisición de solo estratégico, promoción directo de vivenda protexida, porque sen solo non hai vivenda, en si que intervención pública non hai solución ao mercado actual. Segundo, activar o parque de vivenda existente, incluímos medidas para a rehabilitación de vivenda baleira, súa posta no mercado e a creación dun parque público de alugueiro combinando compra directas e incentivos á mobilización. Tamén facilitar o acceso ás familias con axudas directas ao alugueiro e reforzar a oficina de rehabilitación con medidas específicas para mozos e familias con dificultades de acceso. E todo isto cunha ambición clara, pasar de actuacións illadas a unha política de vivenda real, continuada e con impacto. Porque as nosas enmendas non son parches,
configuran un verdadeiro plan para esta cidade. E fronte a isto vostedes fixeron o de sempre, rexeitar sen alternativa ata a demolición de Canicouba, rexeitaron que ian as nosas emendas e que vostedes comprometeronse a facela, pois tamén arrasaron con ela. Por que? Porque non se lle interesa resolver ningún problema, interesalles manter o relato e seguir culpando os demais, interesalles seguir facendo políticas sen asumir responsabilidades. E ten consecuencias nunha cidade que ve como a vivenda se converte no seu principal problema e como o seu alcalde, o se ausente, parece que ten moito máis que facer en Ferraz que aquí, decide non afrontalo mentres despista en busca de culpables. E iso, señor alcalde, non só define un orzamento, define unha maneira de gobernar e, se me permite, tamén define unha maneira de estar na vida pública. Mire, para min, teño que dicilo hoxe, foi para mí moi triste estar en vigueses distinguidos e ver esa forma de actuar, a forma de actuar que ten o señor alcalde, como digo aquí, ausente en todo, porque o vimos con toda claridade os xoves da semana pasada, nun acto institucional da cidade, nun acto de todos, nun acto para recoñecer o mellor de Vigo. E o que fixo o señor alcalde converteuno nun mitin político sectario cheo de mentiras. Non foi un desliz, non foi un erro puntual, foi outra vez o mesmo patrón. Un alcalde que non sabe separar o institucional do partidista, un alcalde que utiliza calquera escenario para atacar, un alcalde que non respeta en ningún momento, ningún lugar, nin as persoas. E iso é moi grave, porque un alcalde ensucia un acto institucional deste estilo non está atacando a oposición, está faltando o respeto á cidade, aos premiados, á institución e a todos os vigueses. Foi unha actuación impropia pola forma, impropia polo ton, impropia para quen debe representar a todos, sen altura, sen elegancia, sen sentido institucional. Porque un alcalde non está para dividir, está para representar. Ese día o alcalde non representou a Vigo, representouse a sí mesmo. E por iso todo encaixa. O que vimos neste acto é exactamente o mesmo que vemos hoxe neste orzamento. Moito ruído, moito protagonismo, moita confrontación e cero solucións. Porque cando sempre fala o alcalde, Vigo ten un problema real. Mentras el fala, Vigo segue co problema real, a vivenda. E mentras o alcalde sinala culpables, os vigueses seguen sen respostas. E mentras o alcalde fai mítins, a cidade segue sen proxecto. Por iso o que traemos aquí non son solucións, son exactamente o mesmo. Vou rematando, señora presidenta, o mesmo que vimos en toda a intervención, parches dun goberno conformista, sen planificación, sen prioridades, sen ambición, sen cidade. E por iso nós temos o camiño moi claro, afrontar o problema de vivenda, asumir responsabilidades e construir cidade, porque Vigo non necesita ruído, non necesita máis confrontación e, dende logo, non necesita máis excusas, máis nada. Grazas, presidente. Vou a informarlles a todos os voceiros de todos os grupos políticos que cando estamos cunha orde do día, hai que falar da orde do día, eu xa entendo que ao grupo do Partido Popular non soporte que contemos a historia desta cidade, o abandono habitual da Xunta de Galicia aos intereses de Vigo e, polo tanto, que se molesten cando reclamamos aquilo que é xusto e que vimos reclamando históricamente. Eu xa entendo que eso lle es moleste, pero estamos falando dunha modificación orzamentaria e se isto volta a ocurrir ao longo do pleno, eu vou a cortar a palabra, porque estamos a falar de unha cuestión moi relevante como unha modificación orzamentaria e tampouco é certo que non estamos aquí para soportar mítines cheos de falsedades de ninguén. Polo tanto, imos a falar do que hai que falar. E antes de pasarlle a palabra para que peche este debate o señor Aneiros, quero recordarlle a toda a cidadanía de Vigo que o Partido Popular construíu en 12 anos de goberno 60 vivendas. Eso é o que fixo o Partido Popular. E que agora, cada día, veñen a Vigo a contar as que están a construir unha e outra vez e 150 convértense en 4.000, pero son 150. Ten a palabra, señora Aneiros, para pechar o debate, que xa está ben. Sí, presidenta, permítame que sexa moi claro, pero tamén moi contundente coas mentiras que se acaban de decir nesta sesión do Pleno, porque hai que decirlo así, son mentiras. Os que nos ven, os que nos escoitan, ou mesmo os que len o diario destas sesións, teñen que saber que tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Popular minten.
O Bloque Nacionalista Galego se lle dixo que as súas emendas son ilegais e que acuden a un vicio procedimental para propoñer un orzamento alternativo. Por lo tanto, non nos veñan aquí a falar de propaganda, cando son vostedes os que fan esa propaganda, facendo un plan cidade, facendo de inversións por toda a cidade, cando saben perfectamente e claramente que as súas emendas a esta modificación orzamentaria son calificadas de ilegais e de vicio procedimental. E, por certo, que fan noutras cidades onde gobernan? Que fan en Pontevedra e que fan en Santiago? Non incorporan remanentes, non aproban orzamentos en prazo e o que é máis grave. As propostas do Partido Socialista que propoñen dedicar recursos á vivenda son rexeitadas polo Bloque Nacionalista Galego en Pontevedra, por exemplo, sen ir máis lonxe. Por tanto, o que está facendo o Bloque Nacionalista Galego, e o ten que saber toda a cidadanía, é de novo mentir, é de novo blanquear a Xunta de Galicia e blanquear o Partido Popular. Haberá que ver o que votan aquí dentro dun rato a esta modificación orzamentaria. Xa votaron que non a outras modificacións orzamentarias de créditos extraordinarios, prexudicando a moitas zonas desta cidade, perxudicando a moitos cidadáns e cidadáns desta cidade. Veremos o que fai o Bloque Nacionalista Galego, que presume de 170 enmendas baleiras, sen contido, ilegais, irrealizables, para logo vir aquí ao Pleno a sacar peito desas enmendas ilegais e que son irrealizables. Fai o que aquí propón o que non fai en outras cidades de Galicia. Pero miren, tamén, señora do Partido Popular, miren, nós temos unha planificación orzamentaria que fai que o ordinario, que fai que os gastos necesarios se executen e se prevean no orzamento, pero tamén, por sorte, temos remanentes que podemos incorporar. E por eso usamos créditos extraordinarios, o dixen ao principio, para incorporar recursos adicionais e extraordinarios á execución das políticas municipais. E o facemos porque é a nosa responsabilidade, e o facemos porque queremos mellorar a cidade, e o facemos porque queremos mellorar as condicións de vida das persoas, e o facemos pese a que o Partido Popular votou en contra dos obxectivos de teito de gasto de estabilidade que permitían que este Concello, entre outros, gastase ou podese invertir ata 18 millóns de euros máis na cidade e que, polo tanto, agora non podemos invertir. E, polo tanto, temos que axustarnos a ese corsé, a ese cinturón que o Partido Popular no Congreso dos Diputados nos veu a impoñer. E, polo tanto, o que facemos é usar inteligentemente os nosos recursos. Pero fala de política social. Esa política social, eses orzamentos de política social, e lle reto a que vayan os orzamentos da Xunta de Galicia que non se executan, que devolven ata 23 millóns de euros ao Goberno do Estado de fondos europeos porque non son capaces de construir escolas infantís municipais nas vilas de Galicia. Que o Goberno de Rajoy adicaba un tercio dos recursos do que fai o Goberno de España agora a política social. Sí, pese a que lles gusta, e Rajoy invertía tan só 65 millóns de euros, este goberno triplica esa inversión. E falan vostedes de vivenda, xa o dixo a presidenta. Sí, as vivendas sociais que construíron en Vigo son testimoniais, non existen. Non existen esas vivendas sociais. E agora veñen vostedes a facer de novo unha proposta ilegal, dicen, incorpora 60 millóns de euros da Xerencia Municipal de Urbanismo, que non ten ese remanente de crédito, para a política social, cando nós o que traemos é unhas axudas de máis de 2 millóns de euros ás persoas que arranxen as súas vivendas para alugueiro, que melloran e suman todo o orzamento que ten a Xunta de Galicia para toda Galicia. A Xunta de Galicia ten 2 millóns para toda Galicia, Vigo ten 2 millóns só para Vigo. Aí está a diferencia na política de vivenda e na política social que fai este goberno. Por tanto, o que reclamamos é o voto a favor destas dúas modificacións orzamentarias que incorporan, sí, remanentes, incorporan recursos, pese a que lle desguste a algúns, recursos adicionais que sí son realizables, que sí van a chegar á cidadanía e que sí van a seguir transformando, pese a que lles pese, esta cidade e a vida das persoas que vivimos nesta cidade. Moitas gracias. Gracias, señor Aneiros. Este debate é certamente moi relevante porque estamos a falar de como se usan os recursos públicos. E claro, eu xa teño unha trayectoria política e eu gobernei durante 8 anos co Bloque Nacionalista Galego na Deputación de Pontevedra. Facíamos 2 modificacións orzamentarias ao ano, co acordo dos 2 grupos, igual que fai o BNG en Santiago, igual que fai o BNG en Pontevedra, igual que fai o Partido Popular en todos os concellos
onde goberna, modificacións orzamentarias. Que é o que nos diferencia? Pois que non hai ningún concello de Galicia, ningún concello de Galicia, que adique tantos recursos a vivenda como este concello. Hai algúns que 0 euros, moi preto, aquí pasando a autopista AP9, 0 euros. E claro, unha non pode estar calada frente ás mentiras, pero que o Partido Popular, que agora goberna a Deputación de Pontevedra e que ten rachado con políticas tan relevantes, señores e señora do BNG, como tivemos posto en marcha cando gobernamos xuntos, que teñen que ver coa igualdade, que teñen que ver coa mobilidade, que teñen que ver coa memoria democrática, que ten que ver con que as subvencións sexan por concurrencia, eran por concurrencia competitiva, agora dedo, etcétera, etcétera, tamén aproban modificacións orzamentarias cos remanentes e veñen aquí a criticar que este concello faga o que fan eles onde gobernan e non se pode consentir que mintan. Teñen todo o dereito do mundo a non estar de acordo con que adicamos os recursos. O que non teñen dereito é a mentir, a decir que aquí se fai algo que non fan elas e eles onde gobernan, que o fan habitualmente. Ou aquí a falar de inexecución. Xente que en Vigo defende exclusivamente a Xunta de Galicia, ven a falar aquí de inexecución orzamentaria. Cando a Xunta inexecuta por centos de millóns de euros programas. E, polo tanto, a xente de Vigo ten que saber que hoxe aquí, nesta modificación orzamentaria, estáse a faltar a verdade e non o imos a consentir. O repito, nós estamos transformando esta cidade como nunca. E claro que hoxe o alcalde non está aquí. Está onde ten que estar, falando co presidente de goberno, falando coa ministra Tolón, que gracias a ela imos a ter mundial, falando co ministro de Transporte, de Fomento, das necesidades desta cidade, falando coas ministras e os ministros que están investindo máis que nunca nesta cidade, gracias a un alcalde que lidera, que ten capacidade de traer para Vigo aquilo que demandábamos de forma histórica e nunca conqueríamos. E chega un momento en que eu neste caso, que hoxe presido no nome do alcalde con moito orgullo de formar parte do goberno presidido co mellor alcalde da historia. E non o digo eu, paseen, sí, do mundo, certamente do mundo, lles molesta moito, pero paseen polas rúas e vexan como se dirixe a xente o seu alcalde, co respeto que vostedes nin siquiera son capaces de amosar a esta administración, a este pleno e a esta institución. Cando vostedes teñan en Santiago, señores do BNG, ou en Pontevedra, políticas de vivenda, falamos, porque non as teñen. E cando o Partido Popular sexa capaz de dar resposta a máis de 7.000 persoas que demandan vivenda en Vigo e que é a competencia exclusiva, 9.000, ten vostede razón, e agradezolle que me diga que todavía son 2.000 máis. 9.000, cando a Xunta de Galicia, que ten a competencia exclusiva, según o Estatuto de Galicia, en vivenda, sexa capaz de dar resposta a esa demanda cidadán, que son as súas competencias, por certo, co 66% dos recursos que veñen do Estado, que non son da Xunta de Galicia. Cando eso aconteza, poderán falar uns e outros. Mentras tanto, querida concelleira de Urbanismo, estás a facer o que non fai ningún concello en toda Galicia. E, polo tanto, a xente de Vigo ten que saber, en ningún outro concello, porque son competencias da Xunta, exclusivas.
pero nós non queremos deixar a xente sin un dereito que é o máis reclamado, e iso o compartimos. Por lo tanto, tenemos que remar xuntas e xuntos en contra de quen tenga abandoado a política pública de vivenda. Estou segura que iso o compartimos, aunque casi nunca o din, porque prefiren criticar ao alcalde. Equivócanse moito, de verdade. E agora imos a someter por separado os dous puntos. Do orzamento do Concello de Vigo para 2026, aprobación inicial. Hai un voto particular do BNG que o sometemos en primeiro lugar a votación. Votos a favor do voto particular do BNG? Votos en contra? Queda rexeitado por 22 votos en contra e 3 a favor. E agora sometemos a modificación orzamentaria. Votos a favor da modificación orzamentaria? Votos en contra. Queda aprobada por 17 votos a favor e 8 en contra. E agora pasamos ao punto 6 da orden do día, modificación orzamentaria 2/26 da Xerencia Municipal de Urbanismo para 2026, aprobación inicial. Tamén hai un voto particular do BNG que sometemos a votación. Votos a favor do voto particular do BNG? Votos en contra. Queda rexeitado por 22 votos en contra e 3 a favor. E agora sometemos a modificación orzamentaria 2/26 da Xerencia Municipal de Urbanismo. Votos a favor. Votos en contra. Queda aprobado por 17 votos a favor e 8 en contra. Imos agora a facer un minuto de silencio. Antes quero recordar que neste primer trimestre do 2026, 14 mulleres asasinadas, 3 menores víctimas de violencia vicaria, 1.357 mulleres desde que hai estatísticas e 68 menores. Polo tanto, esta corporación municipal amosa a súa reivindicación de que cesen estas violencias que padecemos as mulleres por ser mulleres. Gracias. Pasamos ao apartado de mocións. No punto 7, moción do Grupo Municipal do BNG en favor da paz contra o militarismo e para frear as consecuencias da guerra. Ten a palabra o BNG. O BNG trae hoxe a este pleno unha moción en favor da paz contra o militarismo e para frearmos as consecuencias que xa está a ter a guerra. E facémolo desta convicción de que non estamos diante dun debate alleo, nin afastado, senón diante dun dos grandes desafíos do noso tempo, porque cando falamos de guerra,
non falamos apenas de xeopolítica abstracta, falamos de vidas humanas. O ataque militar contra o Irán por parte dos Estados Unidos e Israel constitúe unha nova e gravísima vulneración do dereito internacional, pero non é, infelizmente, un feito illado, é parte dunha dinámica máis ampla, dunha estrategia de guerra permanente que pretende normalizar o uso da forza como instrumento político. E iso é extremadamente perigoso, porque supón sustituirmos o dereito internacional pola lei do máis forte, supón dinamitar as vías de diálogo e de negociación, supón, en definitiva, abrir a porta a unha escalada bélica de consecuencias imprevisíveis. Os datos son elocuentes. Decenas de milleiros de persoas mortas e feridas, máis de 62.000 vivendas destruídas, centos de infraestructuras básicas arrasadas, máis de 800.000 persoas refuxiadas no Líbano, unha parte moi importante delas mulleres e crianzas. E en Gaza, máis de 72.000 mortes acumuladas nunha realidade que segue a estar marcada pola violencia, a ocupación e a vulneración sistemática dos dereitos humanos por parte do réxime xenocida e da apartheid imposto por Israel. Pero non podemos quedar só na dimensión internacional, porque esta guerra tamén ten consecuencias directas aquí. A escalada belicista está a provocar un encarecemento evidente dos prezos da enerxía, dos alimentos, dos bens básicos. Está a golpear con forza as clases populares e traballadoras. Está a trasladar a factura da guerra á maioría social. E fronte a isto, as respostas institucionais están a ser claramente insuficientes. O goberno español está a adoptar medidas limitadas que non conseguen conter o impacto real desta crise e a Xunta de Galiza directamente está instalada na inacción sen despregar unha soa medida efectiva para protexer a nosa economía e a cidadanía galega. Por iso esta moción non é só unha declaración política, é tamén unha proposta de actuación. Propoñemos que este Concello condene con claridade as agresións militares imperialistas e a escalada bélica, que faga un chamamento á comunidade internacional para recuperar as vías de diálogo e a solución pacífica dos conflictos, que rexeite o envío material de guerra e a logística da confrontación. E propoñemos tamén medidas concretas para protexer a maioría social, control de prezos, apoio aos sectores productivos, reforzo dos servizos públicos, medidas de protección social e impulso a unha fiscalidade socialmente máis xusta. Porque a paz tamén se defende aquí. Deféndese garantindo condicións de vida dignas e evitando que as consecuencias da guerra recaian sobre quen menos ten. Pero hai un elemento desta moción que interpela directamente a nosa cidade. Nun contexto de escalada militar global, resulta absolutamente incoherente que Vigo vai acoller un desfile militar o vindeiro 30 de maio. Non é só unha cuestión simbólica, é unha cuestión política de fondo. Non se pode reivindicar a paz e ao mesmo tempo promover actos de exaltación militarista. Non se pode falar do non á guerra mentre se enchen as rúas de armas e uniformes. Non se pode normalizar a propaganda militar nun momento no que o mundo precisa xusto do contrario, de máis diálogo, de máis diplomacia, de máis cooperación. E ademais estamos a falar dun gasto público inxustificável con centos de miles de euros destinados a un evento que non responde ás necesidades da cidadanía. Vigo é unha cidade cunha fonda tradición e compromiso coa paz, e esa identidade debe ser coherente coas decisións políticas que se adoptan. Por iso, o BNG propoñemos que este Concello rexeite a celebración do desfile militar polo Día das Forzas Armadas Españolas e que non colabore, nin directa nin indirectamente, na súa organización. Miren, esta moción vai de valores, pero tamén de responsabilidades. Vai de situarse do lado da paz, do dereito internacional e da soberanía dos povos frente ás guerras do imperialismo. Vai de dicir con claridade que non aceptamos a guerra como instrumento ao servizo dos intereses duns poucos. Vai de defendermos a maioría social frente ás consecuencias dunha crise que a xente, que o povo, non provocou. E vai tamén de afirmar que Vigo quere ser unha cidade coherente cos valores que di defender e que expresa de maneira moi masiva. Por todo iso, pedimos o apoio desta corporación, deste pleno, a unha moción que non é do BNG, que non é só do BNG. É unha moción que interpela o conxunto da sociedade para estarmos do lado da paz ou mirarmos para outro lado. O BNG ten claro de que lado está. Agardamos que o resto de grupos deste pleno tamén o teña e fagamos do non á guerra moito máis que unha consigna oca. Grazas, Grupo Municipal do Partido Popular.
Grazas, presidente. Ben unha vez máis, xa van unha chea delas, o BNG trae este pleno unha moción para debater un asunto que, sen lle quitar importancia algunha, que quede claro isto, excede por moito o noso ámbito político. Se xamos rigorosos, que este pleno adopte unha postura sobre a guerra de Irán non vai supor achega algunha resolución do conflito, nin vai paliar as súas consecuencias na nosa cidade. Entre outras cousas, porque nos acordos a votar non hai unha soa proposta que atinxa ou obrigue directamente a este goberno municipal a tomar medidas en clave de Vigo, salvo que pensen que un desfile vai cambiar algo. Xa que logo, mesmo o BNG está a recoñecer pola vía dos feitos o que é obvio, que este non é un debate para este pleno municipal, porque a necesidade do mesmo que a ten, repito, non está neste salón. Aquí estamos para falar dos temas de cidade que afectan os vigueses, pero sobre os que podemos influir. Para falar de Irán e das súas consecuencias xa están o Parlamento de Galicia e nomeadamente o Congreso dos Deputados. E que o BNG priorice a única moción que ten cada mes para facer un exercicio de proselitismo ideolóxico en troques de falar dos problemas reais que lle afectan aos vigueses a cotío, o único que reflicte é que ou ben non saben que traer a esta Cámara ou ben, e que é peor, dalles absolutamente igual. De outro xeito non se tende. Porque non é normal que mes tras mes critiquen con toda razón que este goberno municipal non deixe presentar máis que unha moción aos grupos da oposición e logo, en lugar de falar dos asuntos de Teis, veñan aquí a falar de Irán, ou de Gaza en vez de Cabral, ou de Altri en vez de Estelantis. Se cadra tería moito máis sentido ter presentado unha declaración institucional capaz de concitar o acordo unánime desta corporación, que abofé que seguro que se pode conseguir, pero cousa que non intentaron na Xunta de Portavoces. Dito isto, o Partido Popular está en contra da guerra e a favor da paz. Por suposto que sí, faltaría máis. Pero que o Partido Popular tamén está en contra do réximen dos ayatolás, que leva décadas reprimindo e asasinando os seus cidadás. Cuestión esta que, o casualidade, o BNG esqueceu e nin tan sequera cita na súa moción. Máis de 120.000 execucións levadas a cabo en 4 décadas de fundamentalismo e máis de 30.000 asasinados recentemente nas protestas de aí apenas uns meses. É que acaso esas non son tamén vítimas? Ou é que para o BNG a represión, o terror e a falta de dereito das mulleres non merecen ningunha condena? Onde está aí o respecto ao dereito internacional do que vostedes falan? Porque iso nin tan sequeran o critican. Piden respeto para a soberanía dos povos. Para que? Para matar e secuestrar con impunidade? Para justificar as ditaduras de Venezuela e Cuba? Para non condenar a invasión de Rusia a Ucraína? Ou é que acaso aquí o que hai é que condenar o imperialismo yanqui, sexa como for, pero non o réximen de terror dos ayatolás en Irán, que é a maior ameaza para a paz e a estabilidade no Oriente Próximo, como así mesmo recoñecen os seus veciños dos países da península, os países árabes en xeral. É por iso que nós temos presentado unha emenda de substitución onde non só reclamamos o cesamento inmediato das hostilidades, a desescalada do conflicto e volver, claro que sí, á mesa de negociación para acadar unha paz efectiva e duradeira. Mais tamén a nosa condena ao réxime dos ayatolás e a defensa do dereito internacional e dos dereitos humanos. En definitiva, unha proposta alternativa ao seu antiamericanismo galopante e ao seu eslogan OTAN no, bases fuera. Por certo, se tan malo estar na OTAN, o que eu me pregunto é por que apoian vostedes un goberno socialista que meteu España na Alianza Atlántica e coa que está a colaborar agora mesmo incrementando o gasto militar como nunca se fixo e permitindo tamén o uso das bases americanas por moito que o negue o señor Pedro Sánchez. A día de hoxe máis de 70 voos dende as bases de Rota e Morón. Por que vostedes que tanto presumen de coherencia e integridade non rachan con PSOE e con este goberno da guerra? Non din. Velaí o seu cinismo e tamén a hipocresía desta moción e do Partido Socialista, igualmente, porque o certo é que o seu non é guerra non é máis que un eslogan electoralista que está a illar políticamente a España no contexto internacional onde nin os nosos socios tradicionais xa se fían de nós. E por iso que na nosa emenda tamén pedimos unha política exterior de Estado que trascenda cuestións partidistas. Porque a súa estrategia é a coartada para tapar os seus escándalos e o seu desgoberno. E o que peor, a excusa para non presentar uns presupostos xerais do Estado incumprindo, aquí sí unha vez máis, a súa obriga constitucional. Miren, ata a propia Ucraína, en guerra aberta con Rusia dende hai 4 anos, ten aprobado os seus presupostos de 2023, 2024, 2025 e 2026. Pero resulta que España non son quen de facelo, seica que por culpa do conflito de Irán. Pero que tomadura de pelo esta.
precisamente no momento en que máis importante sería contar cunhas contas xerais para axudar os españois dun xeito efectivo, máis aló do insuficiente plan de 5.000 millóns de euros de rebaixa fiscal que, por certo, a metade vai ás costas das comunidades autónomas, mentres as arcas do Estado recadan máis e máis. Pódese facer moito máis e débese facer moito máis, pero onde hai que pôr no foco non é neste salón de plenos, é na Moncloa. Mais nada, moitas grazas. Grupo Socialista. Bueno, muchas gracias, presidente. Buenos días de nuevo. Miren, aun en la gravedad de un tema tan serio como este, se demuestra siempre lo que decimos aquí. BNG y PP a las órdenes de sus jefes de Santiago, redactar mociones y presentarlas en todos los sitios. Concelleiro do PP, en Diputación de Pontevedra y en el Parlamento de Galicia, todas las mociones que se presentan son contra el Gobierno de España. Pero miren, relacionado con el portavoz del Bloque Nacionalista Galego, yo no sé si usted tiene frustración por ser diputado en el Congreso, pero estos debates, por la complejidad que tiene, que plantean, son ciertamente del Congreso. Esta moción es ideario político del BNG, es tal cual. Y es prácticamente imposible aprobarles a ustedes una moción redactada desde la óptica de fuera de esta ciudad, y me imagino que lo único que pretende hacer usted es méritos que ya le he dicho en todas las ocasiones que no le van a servir de nada. Miren, para debatir de la guerra, de las guerras en el Pleno de Vigo, se debe de empezar por reconocer la figura del presidente de Gobierno, de Pedro Sánchez, de su postura de rechazo a esta guerra y al resto de las guerras, pero a esta más reciente, un rechazo que defendió desde el primer momento, en solitario, en el contexto europeo, de firmeza ante el poderoso Trump, que amenazó al presidente de Gobierno y al Estado español. Y no recuerdo que BNG y Partido Popular salieran en defensa del presidente de Gobierno ante aquellas amenazas. Pero claro, hoy las cosas son diferentes. Hoy Europa y el mundo se rinden ante esa posición que tuvo Pedro Sánchez desde el primer momento. Vean esos artículos de prensa tan importantes, conozcan el sentir de los ciudadanos en Europa y también en Estados Unidos a favor de esa posición de la paz. Por lo tanto, es que en esta moción inclusive se permiten criticar las medidas de escudo social. El escudo social más importante que hay en la Unión Europea, 5.000 millones, y ustedes dicen que son claramente insuficientes. Bueno, ciertamente es el colmo. Eslogan. Aquí no hay ningún eslogan. El presidente Zapatero y el presidente Pedro Sánchez han sido los artífices de levantar la voz en contra de las guerras. Claro, eslogan, sí. Perdieron ustedes unas elecciones por mentirle a la ciudadanía. No me extraña que venga hablando de eslogan. Por lo tanto, guerra tras guerra, Ucrania, Gaza e Irán, España con su presidente a la cabeza son la voz más contundente en el rechazo. Y aquí expresamos en nombre de la ciudad de Vigo nuestro rechazo a las guerras, nuestro rechazo a las vidas humanas que se están perdiendo. Pero eso sí, políticamente reclamamos el apoyo al Gobierno de España, a Pedro Sánchez y a todo lo que están haciendo, porque claro, querer debatir aquí sobre la pertenencia o no a la OTAN, pues ciertamente no es que exceda, ciertamente es una ridiculez a la hora de querer hablar de algo tan serio como es la situación en la que estamos. Y bueno, como siempre, y para que todo tenga el punto antigobierno municipal, constatamos lo mucho que les molesta la proyección del Vigo de hoy. Y quieren que digamos que no al desfile de las Fuerzas Armadas en Vigo. Pues sí, se celebrará el desfile de las Fuerzas Armadas en Vigo para orgullo de la ciudad, porque lo merecemos y porque, señor portavoz del BNG, no es un acto militarista. Claro que no es un acto militarista, es un acto de reconocimiento a las Fuerzas Armadas, que son los que garantizan la paz. Y las funciones de las Fuerzas Armadas en tiempos de paz, cuestión que ustedes no van a reconocer nunca, son atender a las emergencias y desastres naturales, a las misiones humanitarias, a los apoyos logísticos en crisis como el COVID.
Me imagino que no sabe lo que realiza la UME o al menos no lo quiere reconocer. Por lo tanto, nuestra postura es no a la guerra. Nuestra postura es que esto se solucione desde la vía política, que es lo primero que dijo el presidente de Gobierno de España. Reconocer la labor que se está realizando y reconocer la proyección mundial que tiene, porque todos los que no estaban de acuerdo hoy justamente dicen que la postura que hay que mantener es la de Pedro Sánchez. Gracias. Gracias, señor Font. Para pechar o debate, ten a palabra o Benegas. Nada sorprende que o Partido Popular das Azores, o que intentou xustificar a invasión do Irak, preferira non termos que debater sobre isto, non? Iso sí, prefire non debater sobre o tema para, a renglón seguido, xustificar de maneira ben pouco disimulada a súa idea, o seu paradigma, de que os dereitos humanos e a democracia expórtanse bombardeando escolas e asesinando 167 nenas de entre 7 e 12 anos, como fixo o exército dos Estados Unidos no Irán, non? Din rexeitar o réxime do Irán, como se non se inferise, no, a condena daqueles procesos políticos onde non se respeitan os dereitos humanos. Pero é curioso, nada falan, incluso se invocan como aliados, desas exemplares petromonarquías do Golfo donde se aplican réximes absolutamente devastadores cos dereitos humanos ou coa dignidade. Porque aquí do que se trata de quen é amigo de quen, non? E, por tanto, hai países e democracias de primeira e países e democracias de segunda. Miren, sobre a elaboración de mocións, que o Grupo Municipal Socialista, con ese xerador automático de copiar, pegar mocións cada mes, algunhas delas lamentáveis, no? En termos de execución, de técnica político-administrativa, se atreva a cuestionar unha moción de fondo contido político, pois é simplemente un disparo ao aire para intentar distraernos, no? Porque logo, cando entran no debate, o que sí que non ten ningún tipo de disimulo, ningún tipo de complexo en converter un debate sobre nada menos que a guerra e as súas consecuencias nunha nova laudatio, nunha nova homenaxe, nun novo exercicio de lambebotas do seu presidente do goberno. Eso é o que lles importa a cuestión, non? Porque o problema é que cando levamos ou non a guerra, a cuestións e parámetros de debate político concreto, vénselle as costuras e nótaselles moito que son pacifistas de hacendado. Son pacifistas de proclama, de consigna, son pacifistas de discurso, pero logo a hora de verdade teñen moitos problemas para levar ese pacifismo e esa defensa en termos de coherencia política até o final. Porque sí, señor Font, non se pode apostar pola paz e contra a guerra e seguir defendendo a permanencia nunha alianza militar criminal como a OTAN. Non se pode dicir que se está a favor do Estado de Dereito, do Dereito Internacional e do ámbito da Carta das Nacións Unidas e seguir a xustificar a existencia de bases militares dunha potencia estranxeira que opera de maneira ilegal contra outros territorios. Non se pode invocar a paz simplemente como unha abstracción poética. Trátase de construir a paz. E trátase tamén de construir medidas para enfrentar a guerra tamén dende aquí. Vostedes din que un desfile do Día das Forzas Armadas non vamos a traer aquí a conto do que o seu goberno no Estado creou no 87, ese desfile, non vamos a traelo aquí. Din que eso non é un acto de exaltación militarista, non? É unha homenaxe á paz, un acto de hipismo puro e duro, con tanques e con armamento pesado desfilando na cidade. Simplemente preguntarlle se acepta a emenda do Grupo Popular. Non. Non se acepta a emenda que presentaba o Grupo Popular, polo tanto, sometemos a moción a votación nos seus propios termos. Votos a favor da moción? Votos en contra? Queda rexeitada con 3 votos a favor e 22 en contra. Pasamos ao punto 8 da orde do día, moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia que modifique o plan funcional do Sergas para que siga mantendo a actividade sanitaria en diferentes centros da cidade. Ten a palabra o Grupo Socialista. Bos días, presidenta, bos días a todos e a todas. O último informe do CIS sobre sanidade sinala que Galicia é a comunidade autónoma con menor nivel de satisfacción en atención primaria e sitúa a Galicia de maneira especialmente preocupante e crítica.
Ademais, somos os que temos que esperar máis para ir ao médico de familia. E se ese informe se fixera para Vigo, estou segura que os resultados aínda serían máis baixos que a media de Galicia. Porque a atención primaria é unha fonda preocupación dos vigueses e das viguesas cando debería ser o contrario. Debería ser a porta de entrada á sanidade pública. E se non temos accesibilidade, se non podemos conseguir unha cita do médico ou médica de familia, ou conseguila nos leva a esperar semanas, 2, 3 e moitas veces máis. Si moitas veces atopámonos cada vez que alguén acode a un profesional médico que temos unha persona diferente na consulta, o que sucede é que empuxa a xente a urxencias por dolencias que deberían resolverse no centro de saúde. E logo atopámonos co colapso nas urxencias do Cunqueiros. E sin ter cubertas as necesidades non podemos aceptar que se propoña o peche do Centro de Saúde de Nicolás Peña, un servicio esencial que leva anos atendendo a población con proximidade e calidade. O seu peche suporía un novo golpe á xa tensionada atención primaria viguesa, incrementando a presión asistencial noutros centros e afastando a ciudadanía dun direito básico como é o acceso á sanidade pública. O mesmo acontece con Centro de Saúde de López Mora. Exiximos primeiro as obras de estrutura e infraestrutura necesarias para a súa posterior reapertura, porque a solución non é sustituir un por dous. Non vale abrir o Olimpia Valencia e concentrar nel os centros de saúde de López Mora e Nicolás Peña, así como parte dos pacientes de Rosalía de Castro, Coia, Pintor Colmeiro, Cuba e Beiramar. A Xunta concentra, pero non aumenta. E Vigo necesita reforzar o conxunto da rede de atención primaria para dar resposta real ás necesidades dos vigueses e das viguesas. Ademais, isto nada ou pouco ten que ver co que anunciara o anterior conselleiro de Sanidade no ano 2021, onde decía, entre outras cousas, que este centro, o Olimpia Valencia, permitiría atender a demanda poboacional. Pero isto non vai a ser así se se pechan outros centros. Pero, como todo, o que ven da Xunta de Galicia para Vigo se converte nunha estrategia basada no marketing político en cero realidades. Porque, insisto, abrir o Olimpia Valencia e pechar o centro de López Mora e o Nicolás Peña de incremento asistencial nada de nada. Todo elo sin entrar hoxe no novo modelo de atención pediátrica ca concentración das consultas de moitos centros de saúde. Vigo necesita reforzar a atención primaria e non necesita máis experimentos. Con experimentos xa nos chegou o do Álvaro Cunqueiro. É necesario manter o Nicolás Peña, é necesario manter o Centro de Saúde de López Mora tras obras e reformas das súas instalacións, e iso é o que pedimos hoxe á Xunta de Galicia. Ademais da convocatoria de todas as plazas vacantes en atención primaria. Sin profesionais da sanidade, calquer infraestrutura queda baleira de contido. Non podemos seguir con unha atención primaria con longas listas de espera sin que a Xunta nin sin mute. Non podemos seguir con unha atención primaria onde os médicos están sobrecargados de traballo. Non podemos permitir que tras a apertura do Olimpia Valencia os vigueses e as viguesas o que teñan é unha peor atención primaria. Pedimos á Xunta que deixe de mirar para outro lado, que deixe de olvidar a esta cidade. Queremos feitos, xestión e menos declaracións. Tamén neste caso, tamén que nos sobran algunhas das visitas que fixeron o Olimpia Valencia. Porque a sanidade pública deféndese con recursos, planificación e vontade política. E a Xunta con Vigo non ten nada desto. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Ten agora a palabra ao Grupo do BNG.
Moi bo día. Xa no mes de xullo pasado, este pleno aprobou unha moción do Bloque Nacionalista Galego que instaba a Xunta a reformular o Centro de Saúde Olimpia Valencia. Dicíamos xa naquel momento, coincidindo coas reivindicacións do persoal e da representación sindical, que o plan funcional non só non ia solucionar os problemas da atención primaria en Vigo, sino que os ia agravar. A situación actual na atención primaria é que se están a producir agardas xeralizadas de varias semanas para obter citas, atrasos de até un mes para probas clínicas como as analíticas, sobrecarga permanente para o persoal médico e sanitario e falla de continuidade asistencial. Efectivamente, como xa se comentou, son moitos os pacientes e as pacientes que cada vez que acuden a unha consulta de medicina de familia atopan unha persoa diferente, un facultativo ou facultativa diferente. Polo tanto, non se está a facer un seguimento axeitado, o que é imprescindible especialmente en determinadas patoloxías e en determinadas situacións. Todos estes problemas de listas de agarda, de problemas da atención primaria, se están trasladando inevitablemente tanto ao PAC como ás urxencias hospitalarias. A apertura do Centro de Saúde Olimpia Valencia tiña que supoñer unha oportunidade para avanzar na solución a este colapso da atención primaria en Vigo. Ademais de trasladar o Centro de Saúde de López Mora, co que sí está de acordo o persoal e os usuarios do centro. Un novo centro de saúde como Olimpia Valencia debería permitir aumentar a dotación de persoal para aliviar a carga asistencial doutros centros. Pero en lugar disto, o plan funcional dos Sergas do Partido Popular para Olimpia Valencia o que fai é mover persoal, pero non aumentalo. Traslada e pecha o Centro de Saúde Nicolás Peña, o que é absolutamente innecesario e prexudicial para os pacientes deste centro. Concentra o servizo de pediatría sacando dos centros de saúde de Colla e de Pintor Colmeiro, o que non é aceptable porque rompe os equipos de traballo, rompe a continuidade asistencial e vai en contra das recomendacións de todas as sociedades científicas que abogan por unha atención familiar integral de proximidade nos centros de saúde. Pero, ademais, traslada persoal de outros centros, como xa se dixo aquí, da Rúa Cuba, de Beiramar, de Rosalía de Castro. Pero non crea prazas novas para a atención primaria, que son necesarias, son imprescindibles hoxe para aliviar a sobrecarga asistencial da nosa cidade. Tampouco incorpora dotacións previstas, que estaban previstas inicialmente, como sistemas de imaxe médica, que permitiría reducir os tempos de espera inaceptables que se están a dar nestas especialidades na nosa área sanitaria. En resumo, tal como denunciábamos xa en xullo do ano pasado, abren un novo centro médico, pero non o dotan de persoal novo e trasladan persoal desde outros centros, obrigan a cidadanía a cambiar de centro de saúde e mesmo obrigan a cidadanía a ter distintos centros de saúde para adultos e para menores da mesma familia. Por todo iso, este plan funcional segue a ser rexeitado pola Comisión de Centro de Atención Primaria da Área Sanitaria de Vigo. Desde o Bloque Nacionalista Galego, estando de acordo como estamos con casi todo o que se indica nesta moción, creemos que compre detallar mellor as demandas e por iso presentamos unha emenda para que aclaremos mellor os acordos e os ampliemos, porque algúns das cuestións que se comentaron aquí non están incluídas realmente neses acordos. Porque non se trata só de rexeitar o peche do Nicolás Peña, co que estamos de acordo, por suposto, en rexeitar ese peche, senón que compre refacer todo o plan funcional do Centro de Saúde Olimpia Valencia nos termos que veño de indicar, que aumenta a dotación de persoal propio con novas prazas asignadas a ese centro, que continúe a atención pediátrica nos centros de saúde de Colla e Pintor Colmeiro. Este é un tema crucial e, sin embargo, non está recollido na redacción da moción tal como presentaron. Que o novo centro incorpore espazos e sistemas de imaxe médico. Porén, non estamos de acordo en manter aberto o Centro de Saúde de López Mora, porque nin despois dunha reforma cumpriría os requisitos mínimos para prestar axeitadamente ese servizo. E, de feito, é o único caso no que o persoal e os usuarios están de acordo co traslado ao novo Centro Olimpia Valencia. E, por último, en canto á convocatoria de prazas, cremos que o que compre é que o Sergas non só convoque vacantes existentes, que sí, senón que ten que ir máis alá e revisar os plans funcionais para dotar os centros de saúde de Vigo do persoal suficiente para cubrir as necesidades de poboación de hoxe e para ter previsión de futuro, cousa que o Sergas non está a facer. Por iso, nestes termos son nos que propoñemos modificar a moción, porque, no fondo, estamos de acordo. Moitas grazas. Ten a palabra o Grupo Popular. Gracias, buenos días. Bueno, hoy hablamos una vez más de atención primaria y de la salud de nuestros vecinos. Hablamos de un sistema que tiene cosas que mejorar. Claro que sí, y especialmente seguro que en atención primaria,
por supuesto, desde luego eso no lo vamos a negar. Pero también hablamos de una de las mejores sanidades públicas que existen y cuando de verdad hace falta usarla, la gente lo sabe. Y eso hay que decirlo alto y claro, porque a veces da la sensación de que algunos solo ven problemas pero nunca reconocen lo que funciona, lo que se hace bien. Y desde luego que todo lo que haya que mejorar lo vamos a exigir desde el PP de Vigo, sin complejos, en defensa de Vigo y en defensa de los vigueses. Pero lo que no vamos a hacer es a participar, una vez más, en una nueva caza de brujas, en una campaña de desprestigio interesada, contra la Xunta de Galicia ni contra un proyecto que es claramente bueno, positivo para Vigo. El nuevo Centro Integral de Salud, Olimpia Valencia, no es un problema, es una oportunidad. El Olimpia Valencia ya es el mejor centro de salud que hay en toda Galicia, el que más recursos oferta y el que tiene la cartera de servicios más completa y más potente de toda Galicia. Y esto no es una opinión, son datos. Son 17 millones de euros de inversión, son 7.000 metros cuadrados, son 65 consultas y son también 122 profesionales. Por cierto, 13 de ellos en plazas de nueva creación, frente a lo que ustedes, BNG y PSOE, decían, que no había más personal. Esto es mentira, esto es un bulo. Son 13 plazas nuevas que no había antes y que ahora, con este nuevo centro, sí que las hay. Por tanto, hablamos de un centro moderno, innovador, con equipamiento de última generación y con servicios que hasta ahora no existían en atención primaria en Vigo. Hablamos de fisioterapia, de salud mental, de atención pediátrica avanzada, de nuevas unidades específicas. Hablamos, en definitiva, de más servicios, de más atención y de más calidad asistencial. Hablamos de un antes y un después en la sanidad pública de Vigo. Y frente a esto, ¿qué hace el PSOE y qué hace el señor Abel Caballero? Por cierto, en lugar de estar aquí, tanto le importa la sanidad, está en la sede de Ferraz del PSOE en Madrid, que parece que le interesa mucho más lo que pasa en el PSOE que lo que pasa en Vigo, por mucho que les duela y que les moleste a ustedes que lo digamos. Pues hace exactamente lo mismo de siempre. Primero, criticar, después, despreciar, luego dificultar y finalmente, cuando no consigue boicotear las inversiones de la Xunta en Vigo, intentar poner a la gente en contra. Exactamente lo mismo que hicieron ustedes ya hace un tiempo con el Hospital Público Álvaro Cunqueiro, antes incluso de que abriera. Y esto, por supuesto, conviene también recordarlo. Dijeron que iba a ser un hospital privado, dijeron que iba a tener menos servicios y dijeron incluso que habría que entrar en la puerta con la tarjeta de crédito en la mano. Y hoy es un hospital público, puntero, de referencia y del que todos nos sentimos orgullosos. Por eso, señor Espinosa, hay cosas que ya no cuelan, porque ustedes siempre empiezan diciendo que todo va a salir mal y después, cuando salen bien, guardan silencio, porque ustedes siempre generan alarma, pero después nunca rectifican y porque ustedes siempre desprecian todo lo que hace la Xunta en Vigo, aunque beneficie a los vigueses, les da igual. Y le digo más, qué curioso que el señor Caballero siempre está en todas las manifestaciones y protestas cuando son contra la Xunta de Galicia. Y qué curioso también que nunca esté cuando son contra el gobierno de Pedro Sánchez, cuando son contra él. Parece que su compromiso con la sanidad depende del color político al que se le protesta, porque cuando hay que exigirle algo al gobierno central, desaparece. Ahí en ese caso nunca está. Eso no es coherencia, eso es sectarismo y eso desde luego no es defender la sanidad pública, porque mientras algunos hacen ruido, la Xunta dialoga, la Xunta negocia y la Xunta llega a acuerdos. Ahí está el acuerdo reciente con el sindicato Omega, que ha permitido desconvocar una huelga, con diálogo, con negociación y con resultados. Justo lo contrario de lo que vemos en el gobierno de Pedro Sánchez, que no dialoga y no llega a acuerdos. Es imposible eso con él. Más bien desprecia e insulta a los médicos cuando protestan contra su gestión. Pero es que además, señora Espinosa, resulta muy difícil aceptar lecciones de gestión por parte de quien tiene Vigo lleno de opciones perdidas. Ahí está el antiguo mercado de Cabral, ahí está el edificio de Formega, ahí está la antigua fábrica de pinturas Teis, ahí están las viviendas de maestros de Canicouba en Castrelos y de Osello en Cabral. Años cerradas, años abandonados, años sin soluciones, muchos edificios vacíos, muchos años perdidos y muy pocas ideas. Y lo más preocupante es que parece que están ustedes esperando a que pase algo para actuar, porque cualquier día ocurre en cualquiera de ellos una desgracia. ¿Y entonces qué van a hacer? A buscar un culpable externo, seguramente en los bomberos o en la policía local. Eso ya lo hemos visto antes. Pero cuando es la Xunta la que recupera edificios y los pone al servicio de los vigueses, entonces eso ya no gusta, como con el antiguo Hospital Sedal o como el Teatro Cine Fraga en colaboración con la Diputación de Pontevedra. Esa es la doble moral y esa es la incoherencia. Y también sorprende que critiquen ustedes la reorganización de centros de salud cuando ustedes hacen exactamente lo mismo en otros ámbitos, porque abrir una instalación nueva y cerrar otra antigua cuando ya no cumple condiciones no es un problema, es sentido común. Rematou o seu tempo. Gracias. Ten a palabra o Grupo Socialista para pechar o debate.
Señora Martínez, coincidimos en que Olimpia Valencia tiña que ser unha oportunidade, pero non a é. E non a é por o que dixen, e o reitero de novo, porque se abrir un centro supón pechar dous, mal vamos. Pero é que máis, é que non se cumple nin o plan funcional que a Xunta había previsto, porque nese plan funcional solamente estaba previsto pechar o López Mora e non o Nicolás Peña, e agora péchase. E non vamos a aceptar a súa emenda porque eu creo que queda recollida perfectamente na nosa proposta, que de verdad que revisei varias veces, e está absolutamente todo incluído en ese plan funcional que vostede tanto falou. Pero permítame que ahora me dirixa ao señor González Abeijón. Mire, eu creo que non escoitou absolutamente, nin está escoitando ahora, non lle interesa absolutamente nada o que diga, non escoitou absolutamente nada do que eu dixen. Eu non falei de que tuviéramos unha mala sanidade. O que temos é unha pésima accesibilidade, porque a calidade non la dan os profesionales e nunca nos oirá ao noso grupo falar mal dos profesionales, todo o contrario. Pero o problema da sanidade é acceder. Desde que estamos dentro, sí que teremos unha boa calidade, pero acceder é un problema de xestión. E a xestión depende da Xunta de Galicia. Polo tanto, sí que temos un grave problema ca Xunta de Galicia, porque non permite que a xente poda acceder a ese centro de saúde cando necesite. E agora vou facer un pequeno paréntesis, porque parece que do alcalde lle molesta absolutamente todo, de todo. Si vai á gala de vigueses distinguidos e fala, lle molesta. Si hoxe está defendendo que Vigo poda ser sede do Mundial de Fútbol, lle molesta. Que non lle molesta do alcalde de Vigo, por favor? Dice, o que lle moleste precisamente a súa xestión, yo vou facer con esta ciudade. E volto de novo á sanidade. E lle digo que non presuman tanto do que fai a Xunta de Galicia, porque o Goberno de España sí que negociou cos sindicatos e ten un acordo en sanidade con UGT, con Comisións Obreiras, con SATE e con CESIP, que son os sindicatos mayoritarios de toda España. E tivemos que esperar meses e meses e meses para que a Xunta de Galicia se sentara co sindicato Omega e estuvo falando con un muneco que era o conselleiro de Sanidade meses e meses porque non nos recibía. Polo tanto, eu remato xa dicíndolle que, mire, en sanidade non se pode facer máis con menos. E iso que queren facer na cidade de Vigo, pechar 2 centros e abrir exclusivamente un. O seu tempo. Entendo que non aceptan a emenda, polo tanto, sometemos a moción nos seus propios termos. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 17 votos a favor, 5 en contra e 3 abstencións. Pasamos ao punto 9 da orde do día, moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia e Deputación de Pontevedra a que acheguen a mesma cantidade que o Concello para ampliación da grada de tribuna do Estadio de Balaídos. Ten a palabra o Grupo Socialista. Gracias, presidenta, de nuevo. El brillante discurso del alcalde del sábado en la Plaza de Independencia, brillante como siempre, y que además es bueno que estuvieran ustedes escuchando, ese discurso centraba lo que le cuesta a esta ciudad conseguir sus objetivos. Le fastidiaba a la señora García hace un rato los discursos del alcalde con motivo de vigueses distinguidos, pero es que, claro, fueron 2 discursos en los que resaltaba las fortalezas de esta ciudad y resaltaba los enemigos de esta ciudad. Y como esta ciudad tiene enemigos y están en esta sala, es bueno que el alcalde lo diga. Decía que centraba el alcalde en 2 acciones. La conquista de lo ya mucho conseguido en estos 19 años y la reconquista de aquello que nos quitaron. Y estamos ante una reconquista de algo que nos robaron. Y hay que llamar a las cosas por su nombre. El Partido Popular
desplegando toda su actuación, Feijóo, Rueda, Louzán y con el silencio del PP de Vigo, todos trabajaron para que una hoja de cálculo se modificase y quitarle a Vigo lo que le correspondía y ya se había decidido que era la sede del Mundial 2030. Y esto es lo que no debemos olvidar cómo lo hicieron, porque fue un escándalo mundial, como el propio Mundial. Y a partir de ahí, la defensa del alcalde, como lleva haciendo 19 años, sin callarse, trabajando contra todo y todos los que se oponían, y fruto de esa presión de la ciudadanía, fruto de esa presión, en el horizonte se atisba una decisión final favorable para Vigo. Ser sede no es un regalo, no es una concesión, es una reconquista que ha costado mucho. Y aquí hay que recordar que ni Xunta ni Diputación firmaron la petición oficial de que Vigo fuera sede. Mucha hipocresía, mucha declaración y, en conclusión, mucho humo. Pero ahora toca hablar de compromisos, no de declaraciones aparentemente favorables para luego maniobrar por detrás, como hicieron todos los estamentos del Partido Popular en contra de la candidatura de Vigo. El flamante estadio de Balaídos, tal como luce hoy, con la grada de sol asomando frente a los escépticos e incrédulos de siempre, ha sido posible por el empeño del alcalde de Vigo y con la colaboración inestimable de Carmela Silva en sus 8 años como presidenta de la Diputación de Pontevedra. Miren, respetando la decisión adoptada por el Concello de Coruña y la presidencia del equipo de fútbol de Coruña, a Rueda se le vio el plumero. Lamentó la decisión de Coruña. Nada había dicho hasta ese momento en apoyo de la candidatura de Vigo, ni tampoco nunca había denunciado aquella hoja de cálculo que determinadas manos cambiaron. Entonces, tampoco ahora, con la renuncia de Coruña, dijo nada en favor de Vigo. Pero fue peor. Lamentando la renuncia de Coruña, dijo que qué pena el que renunciasen, porque iba a aportar el 25% a la construcción del nuevo estadio. Eso sí, siguió sin acordarse de Vigo. ¿No les hubiera parecido bonito que en ese momento el presidente de la Xunta hubiese manifestado que como mínimo haría la misma aportación a la candidatura de Vigo? Bueno, no, claro, otra vez se olvida de que Vigo es Galicia y no solo somos Galicia, sino que somos la primera ciudad de Galicia. Bueno, pues ahora desde el Concello, con toda la legitimidad de la reconquista de ser sede del Mundial, llamamos a Xunta y a Diputación a unirse al Concello, por el bien de la ciudad, de la provincia y de Galicia. La remodelación de Balaídos debe culminar con la ampliación de la grada de tribuna, que permite cumplir los requisitos de FIFA para que seamos sede. Esta moción va dirigida al presidente de la Xunta, al presidente de la Diputación. Del PP de Vigo no decimos nada porque ya les dirán lo que tiene que hacer, evidentemente, pero va dirigida a ellos dos, para que se dejen de rodeos, para que donde gobiernan manifiesten ya, de forma inequívoca, si van a aportar ese tercio cada uno a la reforma que necesita Balaídos para ser sede del Mundial. Gracias. Gracias. Ten a palabra o Grupo do BNG. O portavoz do Goberno volveu a agasallarnos cunha sesión de laudatio. Moi preocupados teñen que estar para que en cada pleno teñen que facer esta recensión biográfica do seu amado e ausente líder, non? O mesmo señor Font que presentou o catedrático Abel Caballero, non, como unha eminencia que cada intervención que realizaba neste pleno pouco menos tiña que ser convalidada en créditos universitarios polo elevada formación que transmitía, que tivo a ousadía infantil, como non, de afirmar que pouco menos a cidade comezou no ano 2007 coa gloriosa chegada de Abel Caballero, pacto mediante e grazas aos votos do BNG á alcaldía. Agora ven a inzar de épica
un debate que sabe de antemán algo oco, ¿no? E por iso pretende presentarnos ao ausente Abel Caballero como unha especie de novo cachamuiña do Mundial, ¿no? Xa non hai que derribar a porta da Gamboa, non sei moi ben que porta había que derribar, mas o que se trata de distraer do que hai no fondo. Miren, é tan ridícula a súa moción que vostedes piden que a Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra acheguen a mesma cantidade, que obviamente non cuantifican e explicaremos por qué, que o Concello de Vigo, e que xa o fan, cero. É o mesmo que está chegando o Concello de Vigo para que Vigo sexa sede do Mundial, cero, que é a partida orzamentaria que figura nos orzamentos deste Concello para ese obxectivo. 0 euros. Xa están achegando o mesmo, nada, porque todo palla, ¿no?, para enredar nun debate. Miren, non contan con partida orzamentaria. Non hai proxecto, tivo que acabar recoñecendo despois de incisivas preguntas xornalísticas ao propio alcalde. O único que hai é un anteproxecto, din, do que o único que trascendeu públicamente foi un render, unha infografía fotocopiada nun DIN A3 co que de maneira algo triste posou para un selfie Abel Caballero diante da bancada de tribuna hai algúns meses. Que rigor, ¿no? Candidatura imbatible, ¿no? É a candidatura da nada, ¿no? O BNG levamos defendendo dende o inicio exactamente o mesmo. Miren, nos sumámonos con absoluta determinación á exixencia que era social de transparencia sobre o proceso de baremación da Real Federación Española de Fútbol que deixaba fora a cidade diante do que era, claro, un caso máis de opacidade caciquil que, oh sorpresa, envolvía desta volta tamén a Rafael Louzán. Unha exixencia que foi envainada polo propio Abel Caballero, que nas Rozas entrou moi envalentonado cual dragón, pero da que saiu da sede da Federación Española como unha ovelliña mansa. Tanto así que a día de hoxe aquela exixencia de que a Federación Española tiña que publicar íntegramente o proceso de baremación sigue sin atenderse. E a día de hoxe seguimos sin saber que sucedeu con aqueles Excel ou en que estaban motivados aqueles Excel dos que quedaba fora a cidade de Vigo. Miren, o problema de fondo é que vostedes non queren facer deste proxecto de que Vigo sexa sede do Mundial un proxecto de cidade. É o proxecto de Abel Caballero, que só está na súa cabeza. Fíxese ata que punto que ningún membro desta corporación municipal, ningún membro deste pleno, podería afirmar en que consiste o proxecto para que Vigo sexa sede do Mundial. Descoñecemos cales son os investimentos concretos, cales son os prazos, cales son as actuacións, descoñecemos o seu coste, porque nada existe máis alá daquel render, daquela infografía coa que posaba solitario Abel Caballero un triste día diante da bancada de tribuna, ¿no? Nada sabemos tampouco a respeito de cal vai ser o alcance total do investimento, porque, miren, as estimacións pasan dos alrededor de 60 millóns de euros que en algún momento se deixou entrever nalgún enlatado enviado aos medios de comunicación polo alcalde a que podría superar os 75 millóns de euros. Sexa como for, escollan a magnitude que queiran desa horquilla, estamos a falar do maior investimento público do Concello de Vigo en décadas. E nos dicimos que a cidadanía ten dereito a coñecer cal é o coste, que se quere facer, pero tamén é moi importante que se coñeza cal vai ser o retorno. E non nos valen as contas da leiteira de Abel Caballero que se atreve a dicir que o Nadal é a principal industria da cidade. Ou que se atreveu a cifrar entre 1.000 e 1.500 millóns de euros o retorno deses máis de 6 millóns de visitas día que, según el, e ninguén máis, recibe o Nadal de Vigo. Sino do que se trata de obxectivalo a través dun informe independente de impacto, que como se fan as cousas serias nas cidades serias con administracións serias. E, en terceiro lugar, queremos que para que sexa un proxecto de toda a cidade teñen que deixar de xogar o sectarismo. E para iso, a través das enmendas que lle formula o BNG, para alén de que se presente diante deste pleno toda a documentación e que se faga público o proxecto, de que se encargue ese informe de retorno, o que lle reclamamos tamén é que constitúa unha comisión informativa especial para que todos os grupos, e non só o goberno, saiban de que falamos cando falamos de que Vigo sexa sede do Mundial de Fútbol 2030. Ten a palabra o Grupo do Partido Popular. Buenos días. Desde luego, la situación ha cambiado considerablemente desde la última vez que este asunto se trató en este salón de plenos y ha cambiado para bien, porque la FIFA ya tiene en su poder el nombre de Vigo como posible sede del Mundial 2030, a pesar de que el Concello no aceptó nuestra propuesta de dirigirse al estamento que rige el fútbol internacional
para hacer valer los méritos de nuestra ciudad. Ante esta negativa, el Partido Popular de Vigo instó a la Federación Española a intermediar. Le pedimos sin montar broncas y finalmente la Federación envió el nombre de nuestra ciudad a la FIFA. Es una excelente noticia y ahora toca mirar hacia adelante porque no vamos sobrados de tiempo. Toca que el Gobierno local se dé prisa porque el propio Abel Caballero reconocía hace unos 10 días que no tiene proyecto constructivo para ampliar la capacidad de Balaídos y esto en marzo del año 2026 es realmente alarmante. Y si no lo tiene es única y exclusivamente por su culpa, porque nada ni nadie le ha impedido tenerlo. Él mismo dijo en varias ocasiones que seguiría trabajando aunque no hubiese confirmación oficial sobre la sede y aseguró que la ampliación de tribuna se llevaría a cabo de cualquiera de las maneras. A pesar de todo eso, el proyecto no está ni encargado. No lo dice el PP de Vigo. Lo dijo el propio Abel Caballero. Por no tener, no tiene ni el proyecto para mover los colectores de saneamiento. Y eso que avisó de que esta obra corría muchísima prisa. Lo dijo, ojo, en el mes de octubre, hace 5 meses. Esta falta de proyecto es lo único que impide avanzar en el camino que hay que recorrer hasta el año 2030. Y como no tienen nada, pues traen esta moción para desviar la atención, que parezca que la culpa es ajena y que mientras tanto la gente señale hacia otro lado. Piden que la Diputación y la Xunta aporten lo mismo que el Concello de Vigo. Reconozco que es un avance con respecto al proyecto de candidatura, cuando pretendían que Xunta y Diputación pagaran el 85% de todo y el Concello, que promueve la candidatura, solo el 15%. Hay que tener valor. ¿Cómo se puede presentar una moción solicitando financiación sin conocer el importe? ¿Cómo se puede tener el arrojo de pedir dinero, pero no saber cuánto dinero hay que pedir? ¿Cómo se puede requerir una colaboración sin disponer siquiera de un proyecto? ¿Cómo van la Diputación o la Xunta a responder una propuesta que ni siquiera ustedes saben desarrollar? Es muy poco serio y, desde luego, muy poco riguroso. Urge que se pongan las pilas. Por eso presentamos una enmienda constructiva a esta moción hostil. Le instamos a algo muy sencillo y comprensible. Le instamos a que presenten un calendario de actuaciones para cumplir a tiempo con los requisitos que pide la FIFA, para estar preparados antes de una eventual visita de la FIFA a Vigo. ¿Qué plan tienen ustedes? ¿Cuándo tendrán los proyectos de ejecución para reubicar los colectores de tribuna y para ampliar la capacidad de Balaídos? ¿Cuánto va a costar toda esta obra y el resto de actuaciones necesarias? ¿Cuándo van a tener todo listo? Porque el Mundial se celebra dentro de 4 años y la FIFA no quiere esperar al último minuto. Convendría que tuvieran respuestas para todas estas preguntas, porque la FIFA seguro que se las va a hacer. Y solo faltaría que vinieran a visitarnos y se encontraran con que el Concello de Vigo no ha hecho los deberes. Esperemos que para entonces, en esa visita, tengan el cronograma preparado y, por favor, por el bien de la ciudad, diseñen una hoja de ruta para llegar a tiempo. Pongan fin, por favor, a un año de mentiras, a un año en el que solo les importaba atizar al Partido Popular, a pesar de que tengo aquí sentado delante al concejal que dijo que para Vigo el Mundial era un auténtico marrón. Les damos la oportunidad de explicarle a la ciudad cuál es el calendario que se maneja y cuando lo tengan, compártanlo con el resto de las administraciones públicas. Y a los que dudan, desde el PP les decimos que nosotros creemos que los beneficios son mayores que los inconvenientes, porque es un acontecimiento histórico para la ciudad, por la imagen de marca para Vigo y su proyección internacional, porque los estudios realizados por 3 profesores universitarios calculan un retorno de entre 132 y 177 millones de euros, porque atraeremos turismo de toda Galicia, turismo de otras comunidades cercanas, de Portugal y del resto de países, porque las inversiones no son solo para 2 partidos, quedarán a futuro para el deporte vigués, para el Celta y para eventos multitudinarios. Y, en definitiva, porque estamos ante una ocasión única que Vigo no puede dejar pasar, una oportunidad para proyectarse al mundo como una ciudad moderna, ambiciosa y preparada para grandes retos. Así que hagamos lo posible por Vigo. Tenga palabra o Grupo Socialista. La verdad es que ustedes estaban ya mal electoralmente,
pero después de estas dos intervenciones no les auguro ningún buen futuro a ninguno de los dos. El BNG es el que tiene que estar preocupado, y sé de lo que hablo, estimado voceiro do BNG. Dice que esta moción es ridícula, es el colmo ya, y dice que es infantil hacer elogio del alcalde. No, si yo no hago elogios del alcalde. ¿Sabe quién hace los elogios del alcalde? Las tres mayorías absolutas últimas, camino de la cuarta. Son los ciudadanos y ciudadanas de Vigo los que hacen elogios del alcalde. Por lo tanto, mire, no me sorprende nada de la intervención del BNG. Usted siempre blanqueando al Partido Popular, usted siempre defendiendo a Coruña, eso sí, todo lo que sea importante para Vigo, absolutamente para nada. Y dice la voceira del Partido Popular que estamos ante una situación para bien, para bien, pero siempre en contra ustedes. Si han estado trabajando 2 años, ¿cómo puede hablar de determinados plazos cuando ustedes han posibilitado el que llevemos 2 años de retraso? Es absolutamente inconcebible decir que queremos desviar la atención cuando es usted, en todo caso, como líder del Partido Popular en Vigo, y también vicepresidenta, eso sí, segunda de la Diputación, quien tiene que manifestar aquí si están a favor de este proyecto y están a favor de aportar económicamente. Y claro, ya me mató usted, porque dice que nos pide arrojo, compromiso, que cómo se van a comprometer si no se conocen las cantidades. ¿Conocía el presidente Rueda el importe del proyecto de Coruña cuando comprometió el 25%? Son ustedes unos hipócritas. Son ustedes unos hipócritas trabajando en contra de Vigo. Lo que tienen que censurar aquí Perdone un minuto. El Grupo Socialista ni una palabra cando vostedes interveñen. Así que manteñan o silencio. Un grupo e outro grupo. Ninguna palabra. Que agora lle dou a palabra, mire, señor Fon. Señor Fon, agora lle dou a palabra. Literalmente es el colmo pedir explicaciones sobre proyecto cuando se están aprobando y apoyando proyectos como el de Coruña. Tenían que pedirle al presidente Rueda que ese mismo día diga que va a aportar aquí a la ciudad y al estadio de Balaídos para que sea sede. Y yo le agradezco todo esto que dice de lo que va a representar para la ciudad ser sede. Sí, en contra de lo que trabajaron ustedes. Claro que va a aportar economía, claro que va a aportar turismo, va a aportar todo eso. Pero ¿sabe lo que ocurre? Que tanto a BNG como a PP sus enmiendas le delatan. Presenten proyecto, hagamos una comisión técnica. No, aquí de lo que se trata es de si Xunta y Diputación están a favor de esta ciudad. El resto, lo que usted suele hacer, humo. Este é un tema moi relevante para a cidade, moito. Que poidamos ser sede do Mundial. E certamente tivemos en contra o Partido Popular dende o primeiro momento que presentamos a candidatura, porque miren, unha vez máis uns e outros voltan a mentirlle á cidade, porque cando nos presentamos para ser sede enviamos toda a documentación á Federación. Estou falando eu e non ten vostede a palabra. Están vostedes mentindo, os dous. Presentamos a documentación. Era tan bo o proxecto que quedou dentro dos 12 primeiros. Por máis que se ría o Partido Popular, que amosan sempre moi pouca calidade política. Moi pouca. Son novatos e non teñen ningunha trayectoria política e fan política desta que se receita dende a inteligencia, saben? Cousa que a min xa non me sorprende, é habitual. Levamos así 19 anos. E candidata tras candidata, non? Asumen ese relato de que descalificar, de reír e de faltar a verdade. Era tan bo o proxecto que estaba dentro dos 12. Dentro dos 12. E unha man negra que todas e todos sabemos, non unha man negra,
dúas mans negras e outras mans metidas nos bolsos. Dúas mans negras decidiron que caíramos do 12, porque non querían que Vigo fora sede. Decidiron que en Galicia somente se estivera Coruña, e dende aquí, dende Vigo, nada que decir, encantadas, encantados de que tamén Coruña fora sede do Mundial, pero Vigo estaba dentro. E ante eso, a única persona e grupo que alzou a voz foi o alcalde de Vigo. E claro, cando el o decía o acusaban unha vez máis de mentir, pero claro, o Mundo, que non é un periódico que nos adore ao Partido Socialista, sacou durante unha semana inteira a sinvergüencería, porque as cousas hai que chamalas polo seu nome, que tiña feito a Federación Española de Fútbol. E que ninguén me diga que Louzán non sabía nada, porque Louzán sabía todo e en despachos non moi lonxanos acordou coa Xunta de Galicia que Vigo quedaba fora. Claro, aquilo foi un escándalo monumental. Monumental. Quedou claro que Vigo tiña que estar dentro e que Louzán e o Partido Popular decidiran que estivera fora. Pero da igual, caen sedes e Vigo sigue sin estar dentro. Cae Málaga e Vigo sigue sin estar dentro. Increíble. Por que renunciaba a Federación Española de Fútbol a que foran 11 sedes? Por qué? Claro, unha pregunta que hai que facerse, verdad? Entón, a ninguén lle extrañará que afirmemos que o obxectivo que Vigo non fora sede do Mundial e que ten nomes e apelidos. Esa responsabilidade. Unha vez que cae Coruña e crean que a nós pois non nos gusta, porque somos galegas e galegos, ademais de viguesas e vigueses, pois silencio absoluto ata que o alcalde voltou a falar e que a verdade é a verdade. Pero miren, hubo unha reunión do goberno de varios ministerios coa Federación Española e coa FIFA e terían vostedes que escoitar a Louzán ali en contra de Vigo, en contra de que fora sede, e tivo que ser a ministra a que lle dixo que isto era unha cuestión de país e que, polo tanto, non admitía ningunha crítica a quen criticaba con argumentos sólidos. Nos quitaron dos 12 porque tiñamos a puntuación, porque o noso proxecto era bo. E agora non lles queda outra, pero claro, unha queda braiada. Resulta que agora os que nos tiveron 2 anos parados, veñen a decir que corramos nos. Non para correr, correron eles para quitarnos, 2 anos fora de ser sede cando tiñamos a puntuación para selo. Hai que ter cara dura, sinceramente, hai que ter cara dura, moita cara dura, para vir aquí agora a defender o Mundial en Vigo. Cando estiveron caladiños e coñecían perfectamente a estrategia habitual con Vigo. O sabemos todas e todos, que isto é así sempre. E agora non lles quedou outra. Pero miren, o proxecto de Coruña, o señor Rueda non o coñecía. Canto ia costar aquel superproxecto? Tampouco. Dende o primeiro momento, con declaracións públicas, apoiando. E agora veñen aquí a decir que lles coñecemos o Partido Popular o proxecto e o custe. Anda, para Coruña non hai que conocer proxecto nin custe, para Vigo sí. Pois o único que decimos é que Xunta e Deputación de Pontevedra asuman que van a financiar a ampliación de tribuna, porque miren, señoras e señores do BNG, eu gobernei con vostedes en Pontevedra. Financiamos dende Pontevedra con moito orgullo grandes eventos deportivos. E aseguro que eu adquirín a responsabilidade e o compromiso de financiarlos por riba do propio Concello de Pontevedra sin coñecer toda a programación. E, polo tanto, aquí non está a acontecer nada diferente do que acontece cando son outras cidades quen fai
grandes eventos deportivos, absolutamente nada. E miren, hai un anteproxecto que entrou dentro dos 12, aínda que nos quixeran borrar, non o conqueriron, porque hai un alcalde que defende a cidade. É unha cidade que sí, que se defende. Defensa e defensa da cidade. Haberá un proxecto extraordinario e haberá financiación. Pero eso sí, levamos 2 anos de retraso porque o Partido Popular quería que non fóramos e agora lle poñen velas a Santa Clara para ver se non cumprimos. Pero Santa Clara, Santa Dolores e todos os santos e santas do firmamento van a estar con nós porque imos ser sede do Mundial. Pero contra estes señoras e señoras do Partido Popular en Vigo tamén. E, dende logo, sen o seu apoio. Señoras concelleiras e concelleiros do BNG. Esta é a realidade. E a realidade a teñen que coñecer todas as viguesas e os vigueses, que, por certo, a coñecen, non o dubiden. A votación, a moción do Grupo Municipal. Entendo, non hai alusións. Non hai alusións. Non hai alusións. Non hai alusións. Vou a someter, entendo que non admiten as enmendas nin do Partido Popular nin do BNG. Sometemos a votación nos seus propios termos. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 17 votos a favor e 8 abstencións. Pasamos ao punto 10 da orden do día. Moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra a que acheguen a mesma, moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia a poñer en marcha un plan específico de cubrición de patios nos centros educativos públicos vigueses. Ten a palabra o Grupo Socialista. Grazas, presidenta. A infancia é unha etapa crucial no desenvolvemento humano. Nela, os nenos e as nenas están sometidos a continuos cambios biolóxicos, de crecemento e desenvolvemento somáticos, cambios psicolóxicos, de maduración intelectual e afectiva, e sociais de autonomía, responsabilidade, ampliación do círculo de relacións, etc. Cambios que van condicionar o seu crecemento integral. As características dos espazos e os ambientes onde medra a infancia condicionan, potencian ou retraen a súa evolución. Os centros educativos desempeñan unha función esencial na formación e desenvolvemento integral do alumnado vigués. Garantir unhas condicións dignas e adecuadas nos centros educativos públicos vigueses debería ser unha prioridade da Xunta de Galicia, dado que a competencia en materia educativa lle corresponde á Administración autonómica. A pesares desta realidade, o Goberno da Xunta, presidido por Alfonso Rueda e xestionado polo Partido Popular, ten esquecidos os colexios vigueses, que contan cunhas infraestructuras que necesitan ser renovadas e adaptadas ás novas necesidades educativas. Ademais, moitos deles carecen de infraestructuras adecuadas que permitan o uso de espacios exteriores en condicións climatolóxicas adversas, reducindo deste xeito as oportunidades de lecer, de actividade física e de socialización do alumnado durante os recreos e outras actividades educativas. A necesidade de patios cubertos nos colexios é un tema cada vez máis relevante en educación. Trátase dunha cuestión educativa, climática, de saúde e de benestar. E de todo isto que di a Xunta? Que sigamos recordando que ten todas as competencias educativas. Pois tiremos de hemeroteca, a Voz de Galicia. Dice, así serán los colegios gallegos, colores claros, aulas más grandes, espacios makers y patios cubiertos. Isto era cando presentaron o Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica, ano 2021, e decían, los colegios gallegos que se construyan o reformen desde ya tendrán
una nueva filosofía adaptada a las necesidades actuales. Tendrán tejados inclinados a dos aguas, una sola planta si es posible, colores claros, ventanas o estilo batientes, aulas más grandes y versátiles, espacios para el trabajo conjunto, patios de recreo cubiertos para disfrutar e incluso organizar clases y talleres y pistas polideportivas pensadas para algo más que fútbol. 2021. Pois o desde xa non era desde xa. Bueno, é verdade que o refrán galego ese de que do dito ao feito vai un bo treito, pois podémoslo aplicar aquí. Pasaron 5 anos, pero resumamos. Cantos patios cubertos fixo a Xunta de Galicia nos colexios públicos de Vigo? 0. Cantos patios cubertos fixo o goberno de Abel Caballero nos colexios públicos de Vigo? 10. Esa é a realidade. Que as nenas e os nenos do Alfonso Rodríguez Castelao, Javier Sensat, Pintor Laxeiro, Balaídos, García Barbón, Canicouba, Rocío, Carballal, Frianteis e Vilalaura poden disfrutar dos seus patios cubertos. Patios feitos todos desde este concello. Máis de 4 millóns de euros ben empregados. E seguimos. Próximamente disfrutarán dun novo patio cuberto os nenos e as nenas do Celso Emilio Ferreiro. E xa serán 11. Unha inversión de casi 750.000 euros. Un patio cuberto de máis de 1.100 metros cuadrados de superficie. E logo lle tocará ao alumnado do Lope de Vega. A Xunta de Galicia debe asumir as súas competencias en materia educativa e non trasladar sempre esa responsabilidade aos concellos. Por iso, deben poñer en marcha, desde xa, un plan específico de cubrición de patios nos centros educativos públicos vigueses que poida garantir o seu uso continuado durante todo o ano, desde xa. Esa partida específica destinada á cubrición de patios escolares debe ser incluída nos orzamentos económicos, canto antes, sen tardar. Xa imos casi 12-0. A Xunta, cando vai comenzar? Si no 2000 tuvemos que esperar hasta o 2021 en que a Xunta se deu conta de que en Galicia... Rematou o seu tempo, señora concelleira. Logo ten 3 minutos para pechar o debate. Ten a palabra o grupo do BNG. Grazas, presidenta. Moi bo día. Mire, non é casualidade que o tema que non falta a súa cita pleno tras pleno sexa o educativo. E non é por causa da importancia que a educación ten nos nosos fillos e fillas, que entendo que aquí todos estamos de acordo, senón que é por causa do modelo educativo que defende cada organización política que aquí está representada. Ou se aposta pola ensinanza pública de calidade ou non. E o PP demostra, unha vez máis, que non. O BNG deixamos ben claro en cada pleno, coas nosas propostas e o noso voto, a posición firme na defensa do ensino público e, ao igual que con todas as reclamacións feitas á Consellería de Educación, pois compartimos a tratada hoxe neste pleno. A cubrición dos patios dos colexios públicos de Vigo é unha demanda xusta, necesaria e amplamente compartida pola comunidade educativa. Falamos dunha medida que mellora as condicións do alumnado, que permite un uso máis amplo dos espazos escolares e que contribúe a garantir a calidade na educación pública. Os patios son un espazo esencial dos nosos colexios onde nenos e nenas realizan parte da xornada educativa, xogan nos tempos de lecer, practican exercicio e son o epicentro de diversas actividades tanto en horario escolar como en xornada extraescolar. E o Partido Popular, cando non actúa nos mesmos, semella que non se entera de dúas cousas. Que en Vigo chove. Chove e ás veces chove moito e continuado. E dúas, que as construcións das infraestructuras educativas, entre elas as cubertas dos patios do colexios, son unha competencia da Xunta de Galiza. Son da súa competencia. Que alternativas ten o profesorado e as crianzas cando por culpa da climatoloxía adversa estes patios non poden ser empregados? Pois, xa lles digo eu, pois ser apiñadas nunha aula que non reúne as condicións para a realización da actividade ou directamente suprimila. Esta é a realidade que se vive en moitos centros de Vigo onde non hai cuberta ou onde habéndoa está nun estado de conservación lamentable e construída con materiales obsoletos. A cubrición dos patios non pode ser unha medida illada nin un anuncio puntual.
debe formar parte dunha estrategia máis ampla de dignificación dos centros educativos públicos que se traduza en investimentos reais e executados. O certo é que, pola importancia que teñen na propia actividade dos centros, os problemas dos patios escolares non se limitan a dotalos de cubertas. O reto é moito maior e deben formar parte dunha estrategia máis ampla de dignificación, mellorando e modernizando estes espazos, dotando os centros públicos da nosa cidade de áreas de xogo renovadas, aplicando o concepto de patios vivos. Cun deseño integrado co medio natural que aposte nas experiencias manipulativas e sensitivas e que evite a segregación de espazos por xénero. Por desgraza, o PSOE neste pleno ven de sumarse ao Partido Popular na Xunta rexeitando esta medida, votando en contra de que este fose un dos usos incluídos na modificación orzamentaria para a utilización dos millonarios remanentes deste Concello. Ao Goberno municipal, a cuestión dos patios só lles importa como arma de golpeo partidista, pero non teñen a máis mínima vontade de avanzar en solucións reais e integrais. E ante isto a resposta do Partido Popular cal é? Pois, bueno, insistir na propaganda do Plan de Arquitectura Pedagóxica, como volveu demostrar o conselleiro de Educación na visita ao centro de FP Paz Andrade o pasado febreiro, onde volveu a afirmar que este ano están sin investir 31 millóns de euros na cidade de Vigo. E o BNG preguntámonos, onde están esas inversións? Se todos os meses demandamos neste pleno a sustitución de fiestras, de caldeiras, de instalacións eléctricas, de cubertas, porque a Xunta non o fai, onde están estas inversións? Se todos os meses as AMPAs envían escritos a Conselleira de Educación con necesidades que nunca son atendidas. Se mesmo non foron capaces de cambiar a cuberta do Celso Emilio Ferreiro que tivo que facer o Concello. Onde están estas inversións? A Xunta ten competencia neste eido e non cumpre. Iso queda demostrado. Mais tamén o Concello de Vigo ten as súas responsabilidades no estado destas cubertas. O Goberno municipal, señor Alonso, ten que atender ao mantemento ordinario e conservación das instalacións mantendo unha canle fluida de comunicación coas AMPAs. Xa o temos falado aquí en moitos plenos. E desde o Bloque Nacionalista Galego levamos tempo denunciando estes incumplimentos e na necesidade dun plan integral de mellora dos colexios públicos que inclúa non só actuacións puntuais, como a cubrición dos patios, senón actuacións integrais. Actuacións integrais cun cronograma real e con investimentos que sexan precisos para atender todas as necesidades dos centros públicos de Vigo. Moitas grazas. Para o Grupo Popular. Bos días. Quero empezar, señor Alonso, por felicitala. Felicitala por a limpeza dos canalóns do Colexio Escultor Acuña. Quero felicitala, aquí empezar por iso. Pero, bueno, tamén lle digo que aproveite para arranxar as deficiencias que ten o comedor provocadas pola esa inacción que tuvo de non limpar os canalóns, porque fruto desa está ahora o comedor ten. É unha boa ocasión ahora estas vacacións de Semana Santa para poder que non interferir no desenvolvemento da acción. E tamén sería bo que tamén aproveitara para tamén poñer no seu sitio a empresa concesionaria da limpeza que sigue tendo un deficiente trato cos centros educativos de Vigo. E volvo a traer aquí unha vez máis unha moción que o objetivo é que miremos cara a Xunta para que ninguén mire a cara do Concello, mire a este Concello. Dime ustedes que a Xunta esquence a Vigo, pero a verdade, señor Alonso, é que a amnesia selectiva é a que ten este goberno municipal. Vostedes piden plan urxente de cubertas, pero marzo de 2026, os nenos do CEIP Canicouba seguen convivindo con edificios desafectados dende hai máis de 3 anos, que vostedes deixan prodecer. Vostedes, e é competencia de vostede. Esta competencia do Concello é a demolición e mantemento deses espazos. É que medin do sello. Ten un proxecto de 47.000 euros no caixón de ano 2024, mentras caen cascotes. Piden cartos para cubertas, pero negan 500.000 euros en emendas que o PP perán para emender eso. O señor Aneiros sabemos que non lle gusta tanto estes centros educativos. Isto non é política educativa, este cinismo orzamentario. Din que a Xunta non asuma as súas competencias. Miren, mentre vostedes redactaran esta moción, a Xunta de Alfonso Rueda está a invertir en Vigo
máis de 15 millóns de euros, sin sumar todos os demais que dixo o conselleiro. Digan a verdade, a Xunta está a transformar os institutos e os colexios co novo plan de nova arquitectura pedagóxica. Eses que votaron en contra, os dous ausentes, acompañando o alcalde, tanto no Parlamento de Galicia, votaron en contra. Mentras vostedes se queixan, a Administración Autonómica está a facer as obras que de verdade importan, climatización, accesibilidade e eficiencia. Vostedes só queren a cuberta para tapar a súa propia vergoña de non manter os colexios limpos de cascallos. Din na súa exposición que a cubrición favorece a conciliación. Saben que favorece a conciliación? Que os colexios sexan seguros. Que un neno de Cabral non teña que esquivar un balado de obra infinito para ir á horta escolar. Vostedes teñen cartos para festas, aínda que teñan esquecidas as amenazas de algúns casos e teñen amenazados as comisións de festa. Teñen cartos para luces, teñen cartos para propaganda, pero os 47.000 euros do sello, vostedes piden que veña a Xunta a facerlle os deberes. E, bueno, cubrir os patios está moi ben, pero tamén sería bo que tuvera unha estrategia de cubrir e non facer o que fixeron no Colexio de Balaídos, que cubriron o patio e, sabendo a situación que teñen as instalacións deportivas de Vigo, no Colexio de Balaídos hai un club deportivo vinculado ao colexio que non pode utilizar o patio cuberto porque non lle dá altura. Claro, os nenos crecen, van crecendo, efectivamente, pero nin siquiera poden practicar o taekwondo, que é a modalidade deportiva que está instaurada nese colexio, porque o patio non ese galpón que fixeron foi unha oportunidade que pudieran ter unha construción que podía adaptarse. Foi unha pena que non se fixera de forma coordinada. Mire, nós votaremos en contra desta moción e votamos en contra porque esta proposta non busca patios secos, busca titulares mollados de demagoxia. Señor Alonso, retira os escombros de Canicouba, tira as ruínas do sello, execute os proxectos que ten no Queixón, só entón volva aquí a traer plans específicos. O alumnado vigués merece xestión, non ficción socialista. O seu único proxecto educativo é culpar a Xunta do que vostedes non barren, non limpan e non manteñen. Moitas gracias. Ten a palabra o Grupo Socialista para pechar o debate. Bueno, eu voume centrar sempre no que plantexa na moción, os patios cubertos, porque ese batiburrillo a que están acostumbrados vostedes. Piden xestión deste Concello. Nos patios cubertos, 10 patios cubertos, lle parece pouca xestión? 2 máis, lles parece pouca xestión? Que lle pedimos a Xunta? A quen lle imos pedir? A quen ten as competencias. Pero é que é verdade que ten as competencias? É verdade o que lle acabo de enseñar? A ver, que é unha noticia da Voz de Galicia, que non estamos aí tal. Que prometeu o dos patios cubertos? Fixo algún en Vigo? Non. Vale. É verdade que nós temos aquí claro que a Xunta non está ni se la espera, pero vostedes, señores e señoras concelleiros do PP, últimamente que se dedican a sacar fotos nos colexios, para que? Para que? Porque ademais son vostedes moi incongruentes. En novembro do ano pasado, usted mesmo, señor Beñavides, e o señor Martín sacáronse unha foto diante das casas de mestres de Canicouba. E decían nesa rolda de prensa que fixeron ali que o Concello podía aproveitalas para unha escola infantil ou para vivendas públicas. O decían vostedes, aproveitalas para vivendas públicas. E logo, uns meses despois, din o contrario. Olé, incongruencia total, Pero onde estaban vostedes? Fixeron esa foto cando se eliminaron as aulas nos colexios vigueses, por exemplo, en Balaídos ou en Frián? Onde estaban vostedes facendo a foto cando se reclaman profesores especialistas en moitos centros, como a Igrexa Candeán e moitos outros, para atender o alumnado con necesidades educativas? Onde estaban vostedes cando moitas familias do García Barbón quedaron sin plaza no colexio? Onde estaban vostedes cando a comunidade educativa do CIC Manuel Antonio leva protestando polos danos causados polas obras no centro? Vanse facer fotos agora vostedes co Eduardo Pondal, o Sello ou o Praixal que teñen que deixar fora alumnado de 3 anos para o próximo curso? No caso concreto de Eduardo Pondal,
tiveron 17 solicitudes para 3 anos. E non poden collelas porque xa teñen reducidas aulas. O sea, eliminar profesores é moi fácil, pero aumentar un profesor para atender a esos nenos non pode ser. Que defenden vostedes? Nos o temos claro. A Xunta o que fai é un ataque directo ao ensino público, pero vostedes tamén o fan. Home, este Concello leva facendo moitas cousas que non lle corresponden nos colexios, os patios, as reformas completas dos baños, as ampliacións dos comedores, adaptacións de novos espazos, dotación de xogos exteriores, sustitución desa cuberta da que falaban. Cando vai facer a Xunta o que lle corresponde? E que temos que mirar para outro lado? Nunca. Aquí, sempre de frente. Esta moción non tiña enmendas, polo tanto, a sometemos nos seus propios termos. Votos a favor da moción? Votos en contra? Queda aprobada por 20 votos a favor e 5 en contra. Pasamos ao punto 11 da orde do día. Moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra que destine a Festa da Reconquista de Vigo a mesma achega económica que realiza o Concello de Vigo. Ten a palabra o Grupo Socialista. Bo día, grazas, presidenta. A Festa da Reconquista constitúe, sen dúbida, unha das manifestacións históricas e culturais máis relevantes de Galicia, cunha participación cidadá masiva, como podemos comprobar estes días, cun impacto económico moi significativo e unha proxección turística crecente. O Concello de Vigo ven realizando un esforzo económico sostido e progresivo no tempo moi relevante para garantir precisamente a organización, a seguridade, a programación cultural e a promoción desta festa, asumindo de facto o seu impulso principal. Vimos de celebrar estes días cun éxito enorme esta festa un ano máis, unha das datas máis senlleiras da historia da nosa cidade e así o sinten todos os vigueses e as viguesas que encheron as rúas estes días. Declarada festa de interese nacional polo Goberno de España hai 5 anos, precisamente por ese apoio inquebrantable do Concello de Vigo e do Goberno de Vigo. Agora estamos a traballar na súa declaración como festa de interese turístico internacional. Porén, a normativa estatal, en particular a Orden 851 do 2019, exixe como requisito imprescindible a acreditación dunha proxección internacional efectiva baseada en accións reais e concretas de promoción turística no exterior, así como a captación de turismo estranxeiro. Non cabe dúbida de que neste ámbito a competencia, unha vez máis, correspóndelle á Axencia Galega de Turismo dependente da Xunta de Galicia, que ten atribuída a promoción da oferta turística galega en mercados internacionais. Pero o certo é que a Xunta de Galicia, unha vez máis, nin está, nin se lla espera, como decía a miña compañera hai un momento, porque a promoción turística internacional da Festa da Reconquista en mercados internacionais por parte da Xunta de Galicia é cero. Ningunha estrategia de posicionamento da festa en feiras internacionais, ningunha campaña específica sobre a festa no exterior. Os vigueses e as viguesas queremos saber por que hai festas que a Xunta de Galicia si leva ao mundo e non leva a Festa da Reconquista. Porque a diferenza, obviamente, non está nas festas, que nos apoiamos todas as festas que se celebran en Galicia. A diferenza está no trato discriminatorio a esta cidade. Esta situación provoca, ademais, un efecto perverso, que o Partido Popular lle exixe ao Concello de Vigo que efectivamente realice esa promoción internacional. Feiras nas que si promociona a Xunta de Galicia outras festas galegas que nin siquiera son algunhas festas de interese turístico, ou asina convenios específicos cun financiamento a festas moi superior a que lle destina a Festa da Reconquista. Non hai máis que consultar o DOGA para dármonos conta da discriminación que se lle fai a Vigo e a súa festa. Pero, bueno, iso forma parte do xeito de facer política sectaria e discriminatoria da Xunta de Galicia do Partido Popular, coa connivencia, por certo, do Partido Popular de Vigo, que é sempre a coartada da Xunta de Rueda para discriminar a esta cidade. Concellos amigos e concellos inimigos, deso se trata, basicamente, porque mentras que o Concello de Vigo sostén prácticamente en solitario
o financiamento desta festa, a Xunta de Galicia está a aplicar unha política selectiva, opaca e absolutamente discriminatoria no reparto de recursos públicos destinados a eventos festivos e culturais en Galicia. Por lo tanto, queremos que hoxe o Partido Popular se posicione, aínda que sexa por unha soa vez, do lado da cidade e dos intereses desta festa. Desenvolver unha estrategia específica de promoción internacional da festa da Reconquista e que así se lle exixa a Xunta de Galicia, con campañas en mercados internacionais, presenza destacada en feiras turísticas internacionais, elaboración de material promocional multilingüe da festa e unha estrategia digital orientada ao turismo internacional da festa da Reconquista. E que quede claro, a pesares dos vídeos fakes as que nos teñen acostumbrados os señores do PP que no fango móvense moi cómodos, nos non atacamos outras festas de Galicia, nos queremos que todas as festas de Galicia reciban apoio, pero queremos un trato igualitario para a festa da Reconquista e non discriminatorio, na mentras que vostedes, señores do Partido Popular de Vigo, sí que blanquean esa discriminación a esta cidade. Moitísimas gracias. Gracias. Ten agora a palabra o Grupo do BNG. Moi bo día de novo. A Festa da Reconquista leva 22 anos con nos. Naceu no ano 1994 como iniciativa da Asociación Veciñal do Casco Vello como un xeito de darlle carácter popular a unha celebración dun feito histórico, do feito histórico da Reconquista. Foi un acerto naquel momento que o pobo puidese participar activamente, non como mero espectador, na celebración dun acontecemento no que ese mesmo pobo fora protagonista no seu día. E conseguírono. Máis alá da representación histórica, que é o elemento originario da festa, que é o elemento central a partir do que se foi construindo todo o demais, hoxe as rúas do Casco Vello convértense durante os días da Reconquista nun punto de encontro de participación popular, onde as asociacións, onde os colectivos de todo tipo conviven, comparten espazo, danse a coñecer e enchen as rúas da nosa tradición cultural. Participación popular e tradición cultural. Ese é o cerne da Festa da Reconquista. Desde o Bloque Nacionalista Galego levamos apoiando esta festa desde o seu nacemento. Fixémolo con firmeza cando tivemos responsabilidade de goberno e tamén cando non. Porque a Festa da Reconquista é a festa de Vigo e para Vigo. Unha festa dunha asociación veciñal que chegou a converterse en festa de toda a cidade, con todas as dificultades e con todo o traballo que lle supuso ao longo de todos estes anos e lle sigue supoñendo a esa asociación. E é por iso que desde o Bloque Nacionalista Galego apoiamos todo o aumento de financiamento que permita mellorar a calidade da festa. Viñémolo facendo durante anos cando solicitamos nas nosas emendas os orzamentos municipais o aumento da dotación prevista para a festa. E tamén compartimos que outras administracións participen na súa financiación porque a festa da Reconquista tense convertido efectivamente nunha festa de interese para todo o país. Compre aumentar a dotación económica desta festa para reducir o custo que lle supón ás organizacións sen ánimo de lucro ter un posto na rúa eses días. Asociacións veciñais, asociacións culturais, asociacións deportivas, educativas, que non só poñen os postos para lograr ingresos extras que necesitan para manter o seu funcionamento todo o ano, senón que tamén son quen fai que a Festa da Reconquista sexa como é, que é unha festa de participación cidadá con música e baile tradicionais en cada recuncho do Casco Vello e unha implicación absoluta e cuidadosa do mantemento duns postos e dunha vestimenta acorde coa celebración. Defendemos que o aumento do orzamento vaya dirixido a que estas entidades paguen menos ou nada por participar na festa. Pero tamén compra apoiar a artesanía tradicional que ten a Festa da Reconquista como un escaparate do seu traballo, xa que despois da desaparición do feito a man e do peche do Centro de Artesanía Tradicional, esta é a única ocasión que ten a cidadanía viguesa para coñecer a actividade artesanal de Vigo e doutras partes do país. Se efectivamente queremos que Vigo se sinta profundamente orgullosa das súas raíces, como digna moción, compre que apoiemos todas as manifestacións culturais tradicionais, a música, o baile, a artesanía, e ese apoio sería maior se lles permitimos a todas estas entidades que participen na festa sen custo para elas. Ademais, se queremos que Vigo se sinta profundamente orgullosa das súas raíces, temos que poñer en valor estas tradicións non só durante a Reconquista, sino tamén ao longo de todo o ano, con maior apoio ás entidades que promoven e manteñen viva a nosa tradición todos os días do ano,
con música tradicional na programación das festas do verán e na programación do auditorio do Concello, promovendo estas actuacións ao longo de todo o ano tamén nos centros culturais e veciñais, con actividades nos centros educativos, para que o pobo de Vigo coñeza e se sinta verdadeiramente orgulloso da nosa música e do noso baile, que non lle teñen nada que envexar a ningún outro estilo ou tendencia. Porque o orgullo do noso non se pode limitar uns poucos días ao ano. Precisamente a Festa da Reconquista é a proba de que a nosa tradición enche rúas. En definitiva, a Festa da Reconquista pode e debe aumentar o seu orzamento, pero non para convertela nunha atracción turística máis, nin para que o Casco Vello se convirta nun parque temático. A Festa da Reconquista non pode medrar a costa de perder a súa esencia. É a festa das nosas asociacións culturais, da nosa vestimenta tradicional, da nosa música e do noso baile, e así debe continuar a ser. Debemos aumentar a financiación, sí, pero precisamente para que poidamos coidar esta festa e coidar as persoas e as entidades que participan nela, para que continúe sendo a Festa de Vigo, a nosa festa. Moitas grazas. Grazas. Grupo Popular. Buenos días. Parece que el PSOE de Abel Caballero está de resaca de la Reconquista, pero no por lo que ha sucedido este fin de semana, sino por la moción que el Partido Popular presentó el pasado mes. Se ve que no les gustó que le adelantaran por la derecha y ahora intentan darle la vuelta al discurso. Lo intentan, además, sin taparse, cambiando su posicionamiento, porque hay que decir muy claro y muy alto que no apoyaron la declaración de la Reconquista como fiesta de interés internacional, de fiesta de interés turístico internacional en el anterior pleno. Y ahora quieren convertirse de repente en grandes defensores de esta iniciativa. Bueno, no pasa nada. Desde el Partido Popular damos la bienvenida a su rectificación y al apoyo que dan ahora a nuestra moción, claro. Les hacemos un hueco para que puedan subirse al carro. No se apenen por llegar tarde, porque por segunda vez en la historia la fiesta de la Reconquista obtendrá una declaración de interés turístico gracias a una moción del Partido Popular. Y no pasa nada, señoras y señores del PSOE. Ya ocurrió con la declaración de interés autonómico y ahora ocurrirá con la de interés internacional. Nosotros actuamos y ustedes reaccionan. Asuman que es así. La pena es que, en cierto modo, pretendan ensombrecer nuestra iniciativa, como es habitual en el PSOE vigués, recurriendo al dinero. Lo hicieron hace unos minutos con Balaído y lo hacen ahora con la Reconquista. Solo les importa y piensan en el dinero. Pero a la hora de tejer su estrategia política, háganlo al menos con respeto, respetando en primer lugar a los grupos municipales e incluso respetándose a ustedes mismos, porque es muy triste ver cómo un alcalde pasea su mala educación por las televisiones, como hizo estos días. Me ha pasado unas declaraciones del señor Caballero en las que, además de exhibir su grosería, hace gala de cierta ignorancia o de cierta mala fe. Fue en su programa Aló, alcalde. Decía allí que nosotros lo habíamos hecho mal, que primero hay que elaborar el plan de difusión y luego aprobar el acuerdo. Y creo sinceramente que no es ignorancia, que es mala fe, porque no puede haber tanta ignorancia como para decir que la declaración de la fiesta de interés turístico internacional requiere de un plan de difusión previo a un acuerdo plenario. Es que tengo aquí el BOE, señora Aguiar, si quiere se lo paso luego para que se lo haga llegar al señor Caballero, que hoy está ausente, porque en realidad la Reconquista le importa más bien poco. Y que se lo lea bien, porque es falso que el acuerdo plenario tenga que producirse después de acometer el plan de difusión. Solo es otro bulo de Abel Caballero, bulos con las subvenciones de aerolíneas, bulos con el Mundial y ahora bulos con la Reconquista. Un bulo, por cierto, que está muy poco trabajado, porque el propio PSOE siguió hace 9 años el mismo procedimiento que se está siguiendo ahora. Aquí está. La declaración de la Reconquista como fiesta de interés turístico internacional comenzó con una moción socialista y luego se completó el plan de difusión. Vamos, que el señor Caballero se lleva la contraria a sí mismo. Les leo esta información del año 2017. Caballero ha explicado que se llevará a pleno una primera moción de carácter político para apoyar esa declaración mientras se siguen preparando la candidatura. Así, entre los trámites a realizar deben acreditarse al menos 20 menciones promocionales en medios. Y la noticia también precisa que el acuerdo plenario se traslade posteriormente a la Xunta, que debe hacer un informe.
¿Y por qué intenta engañar con esto el señor Caballero? Pues lo vemos venir. Lo que quiere es asentar otra mentira para luego presentar el PSOE otra moción como la del PP y decir que solo vale el acuerdo plenario conseguido por la moción del PSOE. O inventarse que es necesario llevarlo por Junta de Gobierno cuando no lo es. Esos son sus planes. Todo porque les fastidia ir a remolque. Yo les vuelvo a pedir que no politicen este asunto. Lo dije el mes pasado, es una cuestión de ciudad. Por cierto, señora Aguiar, qué feo lo que dijo en su intervención en el pleno pasado. Qué desprecio mostró usted por el resto de fiestas de Galicia. El PSOE vigués volvió a evidenciar el odio que siente hacia el resto de Galicia. Están a tiempo de disculparse, por ejemplo, con los ciudadanos de Cambados o de Carballiño. Están a tiempo de retractarse y no de retratarse, que no es lo mismo. Y acabo recordándoles que le pedimos hace más de un mes esos expedientes que dice que tienen en marcha desde hace tiempo para hacer de la Reconquista una fiesta de interés turístico internacional. No nos han enviado ninguno, pero no por opacidad, sino porque no tienen ni uno solo para enviarnos. Otra mentira más. En 7 años no han dado ustedes ni un solo paso. Nada más y muchas gracias. Grupo Socialista, dona Yolanda Aguiar. Sí. Dona Yolanda Aguiar. Grazas, presidente. Non, señora Sánchez, a nós o que nos molesta é que veñan aquí a este pleno a darse golpes de peito coa Reconquista e despois lle destinen migajas, unha cantidade pírrica e ridícula para soster esta festa que sí necesita do orzamento axeitado para se converter en festa de interese turístico internacional e sí precisa dunha promoción exterior no estranxeiro para captar fluxos de turistas estranxeiros que vostedes non fan coa festa da Reconquista e, sin embargo, sin fan con outras festas de concellos amiguiños. E mire, nós non atacamos a ningunha outra festa de Galicia. Nós queremos que todas festas coexistan, pero queremos un trato igualitario. Queremos recibir os mesmos 120.000 euros que recibe Ribadeo, concello amiguiño de ustedes, 120.000 euros, 120.000 euros o concello de Ribadeo para promocionar a súa festa e unha pírrica contía para promocionar a festa da Reconquista de Vigo. Por certo, proxección internacional en todas aquelas feiras as que vai a Axencia Galega de Turismo da meirande parte das festas que hai en Galicia, excepto, casualidade, da festa da Reconquista de Vigo, que nin se menciona, nin existe na promoción da Axencia Galega de Turismo. Non veñan vostedes aquí a lle dar leccións a ninguén, porque vostedes non aportan absolutamente nada para que a Reconquista sexa festa de interese turístico internacional. E o será, señora Sánchez, pero gracias ao traballo deste goberno. Dende logo, non gracias a ese inexistente esforzo por parte da Xunta de Galicia que vostedes siguen insistindo en venir a blanquear aquí pleno tras pleno, que é unha vergoña. Pero mire, sabe que lle digo, señora Sánchez? Os cidadáns de Vigo, que son moi intelixentes, lles van a dar unha resposta nas urnas, porque non aguantan esta actitude do Partido Popular de blanquear permanentemente a discriminación, o sesgo e o maltrato da Xunta de Galicia a esta cidade. Voulle dicir unha cousa, señora Sánchez. Mire, os vigueses e as viguesas xa reconquistamos Vigo no ano 1809, mentras que vostede no 2026 siguen torpedeando Vigo. Moitas gracias. Gracias. Esta moción non tiña enmendas. Antes de someter a votación, eu quero agradecerlle moito á Asociación de Veciños do Casco Vello o seu traballo inesquecible e fan un traballo que a cidade ten que agradecer co apoio do Concello de Vigo e tamén quero recordar que a propia asociación cuestionou de algunha forma, son xente intelixente, tampouco queren entrar nas liortas que o Partido Popular pretende xerar nesta cidade que saiu masivamente ás rúas dende o Vernes, que era unha maravilla ver a alegría. Non quixeron entrar, pero recordaron que son elas e eles os que levan máis de 20 anos traballando por esta festa e os que moveron sempre as declaracións internacionais. Por lo tanto, tamén dende a propia asociación lle contestaron ao Partido Popular. Dende logo,
dende o venres a xente nas rúas lle contestaron ao Partido Popular como veñen facendo durante 19 anos. Así que moitas gracias á Asociación do Casco Vello que cada ano amosa un traballo que realmente temos todas e todos que recoñecer. E este goberno, eu hoxe como presidendo este pleno, quería facer cada ano a reconquista e máis reconquista e a identidade da nosa cidade. Así que, de novo, de verdade, que miles de gracias a esa asociación. E agora a sometemos a votación. Votos a favor da moción. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, a 12º, moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra a consignación orzamentaria para o aseguramento de rutas nacionais e internacionais dende o aeroporto de Vigo. Ten a palabra o Grupo Socialista. Bo día de novo neste caso para defender, como xa vimos facendo en reiteradas ocasións, o noso aeroporto. O aeroporto de Vigo, o aeroporto de Peinador, porque as infraestructuras aeroportuarias, os aeroportos, son unha ferramenta esencial para o territorio. E para un territorio como galego, periférico respecto do centro do Estado, periférico tamén respecto das rutas aéreas principais que transcorren pola Península Ibérica, pero que non deixa de ser importante que a primeira cidade de Galicia, a cidade máis poboada de Galicia, a cidade que representa o 31% da poboación da provincia de Pontevedra e que representa o 20% do Produto Interior Bruto de Galicia, teña un aeroporto que permita que o seu tecido social, o seu tecido económico, teña as potencialidades que merece este territorio, porque hai que recordar que en Vigo está o sector primario, coa pesca, coa transformación tamén dos produtos da pesca, está o sector industrial, un sector industrial puxante con máis de 20.000 sociedades, con máis de 20.000 empresas, sendo a primeira cidade de Galicia, está tamén, pese que lle pese a algúns, o sector de servicios que atrae a turismo e atrae tamén a visitantes. Hai que recordar que estamos no entorno de 1 millón de pernoctacións no ano 2025 e, por lo tanto, nun amplio abanico de produto interior bruto. Por lo tanto, os habitantes de Vigo, as empresas de Vigo, a contorna de Vigo, precisa do noso aeroporto. Neste sentido, fai unhas datas se celebrou unha reunión entre a AENA como xestor dos aeroportos nacionais, a Xunta de Galicia como administración territorial competente dentro do ámbito galego e tamén representantes dos concellos nos que están os aeroportos ou no contexto dos aeroportos. Nesa reunión que hai que poñerlle altavoz a AENA, é dicir, o Goberno do Estado, sinalou as rutas que consideraba axeitadas para cada un dos aeroportos da nosa comunidade autónoma, para cada un dos 3 aeroportos da nosa comunidade autónoma, sendo de Vigo o que ten 10 rutas de interese tanto nacionais como internacionais. E non solamente sinalabas que son de interese porque teñen ocupación, porque teñen capacidade de ser sostidas por sí mesmas, senón tamén que a AENA comprometeu especificamente apoio orzamentario específico para cada unha desas rutas aéreas dende o aeroporto de Vigo. Lle puxo números a súa colaboración, lle puxo números a súa reducción, por exemplo, das taxas aeroportuarias para favorecer que rutas aéreas saísen e chegasen ao noso aeroporto de Vigo. A Xunta de Galicia, pola súa parte, comprometeu por primeira vez, apoio igualitario aos 3 aeroportos de Galicia. Comprometeu por primeira vez, porque, como sabemos, isto non é o habitual. A Xunta de Galicia viña favorecendo
sinaladamente a un dos aeroportos de Galicia e por iso é importante que a Xunta de Galicia comprometa polo menos o mesmo apoio para Vigo que ten para Santiago de Compostela ou para Coruña mesmo. Por lo tanto, é importante que a Xunta de Galicia lle poña tamén número, lle poña tamén cifras a ese apoio concreto que, como digo, a ENA xa ofreceu e que a Xunta comprometeu. Pero é preciso tamén que outro organismo competente, que é a Deputación de Pontevedra, porque non hai que esquecer que Pontevedra ten un aeroporto que é o de Peinador, que é o de Vigo, tamén lle poña número a ese compromiso para favorecer que as empresas e as persoas de Vigo, de Pontevedra e da provincia de Pontevedra teñan a posibilidade de ter voos internacionais. Por suposto, o Concello de Vigo xa ven apoiando ese aeroporto de Vigo e o veu facendo con cifras concretas en anos pasados. Por lo tanto, o que se lle reclama nesta moción é que tanto Xunta de Galicia como Deputación de Pontevedra, e aquí está unha das vicepresidentas da Deputación de Pontevedra que poderá ben comprometer o apoio sen dúbida para os cidadáns de Vigo, para as empresas de Vigo, para o tecido económico de Vigo, lle poña número a súa cooperación nesta promoción do aeroporto de Vigo. Grazas. Gracias. Ten a palabra o Grupo do BNG. Sí, Presidenta. Está a asomar un incipiente cambio da Xunta de Galiza respecto da cuestión aeroportuaria que dende o BNG collemos con doses iguais de prudencia, pero tamén de claro escepticismo, non? É certo que un pequeno avance, inda que for retórico, que dende o Goberno galego agora se asuma claramente que a promoción e a dinamización das terminais aeroportuarias non son unha competencia municipal e que, por tanto, pareza que, inda que for no financiamento, a Xunta de Galiza se abra agora a asumir as competencias que leva xa demasiado tempo a desatender, non? En todo caso, dende o BNG queremos e vamos a insistir hoxe en que este debate hai que abordalo cunha perspectiva moito máis ampla para alén das subvencións. Porque o problema non son as subvencións. Ryanair despraza, desloca oferta de voos de aeroportos galegos a aeroportos onde ten un maior coste a operativa aeroportuaria. Non é un problema de recursos só. Obedece a outras razóns moito máis estruturais, de moito maior calado, que compre non perder de vista para non caermos de novo na trampa de pensar que isto é unha cuestión que se resolve con talonario público, que se incrementamos moito as subvencións públicas que reciben aerolíneas que obteñen beneficios millonarios, así daremos captado máis destinos e consolidado os destinos. E non é certo. Porque ese modelo xa demostra as súas falencias e é un modelo moi cómodo, moi confortável para as aerolíneas, pero, dende logo, absolutamente letal para as administracións públicas, as que se nos obriga a pasar por debaixo do futbolín dese pool de captación de voos, onde nunha especie de poxa a baixa as aerolíneas o que preguntan é canto hai para min. O problema é que, ainda poñendo moito, iso moitas veces non chega. Temos experiencia no caso de Lavacolla cunha operativa aeroportuaria absolutamente consolidada, con forte demanda, cunha terminal dedicada en grande medida só a unha aerolínea de baixo custo como Ryanair non ten contemplacións e abandona, inda que sexa efectivamente o aeroporto de Lavacolla. Por tanto, queremos que encardinar o debate aeroportuario efectivamente na súa escala. Peinador é moito máis que o aeroporto da cidade de Vigo. É o aeroporto da área de Vigo, é o aeroporto do sur do noso país e debe ser un aeroporto de referencia tamén no conxunto da Eurorrexión Galiza Norte de Portugal. E, por tanto, cando abordamos a necesidade de captar destinos e de consolidar a oferta aeroportuaria dende Peinador, non podemos perder de vista que o noso competidor non é, porque nunca foi, nin Lavacolla, nin Alvedro, que o noso competidor, como das restantes terminais aeroportuarias galegas, é o Sá Carneiro en Porto, que, como ben saben, ven de proxectar ainda unha nova ampliación co obxectivo de atingir ainda un maior alcance. Aeroporto Sá Carneiro que ten máis autobuses directos dende Vigo que o aeroporto de Peinador,
que para facelo ver, non? E é por iso que o BNG formulamos unha emenda que non é nova, que ven recollendo basicamente a posición, creemos que responsável, sensata, rigorosa, coa que temos abordado o debate aeroportuario nos últimos anos neste pleno e que pretende incorporar algúns acordos máis de fondo. En primeiro lugar, demandar a Xunta de Galiza que materialice, que faga realidade, que efectivice o que anunciou. Ese compromiso de establecer un marco de cooperación con concellos e outras administracións para captar eses destinos aeroportuarios dotando de financiación necesaria, que pague a Xunta. Nos dicimos claramente que non podemos compartir unha moción cunha literalidade na que se deduce que o Concello de Vigo ten que seguir destinando recursos da cidade para financiar unha competencia impropia como é o sostemento de liñas aeroportuarias no aeroporto de Peinador. Mais tamén demandamos que a Xunta de Galiza dea pasos de verdade para avanzarmos no estratégico, que é na articulación dun sistema aeroportuario galego, integral, tecendo sinerxías entre as tres terminais galegas, evitando que se solapen entre elas, evitando a competencia, por tanto, entre elas e reforzando singularmente, e dicímolo de maneira expresa, o papel do aeroporto de Peinador como terminal de referencia da área metropolitana de Vigo e do conxunto do sur de Galiza, alargando rutas e consolidando as que xa operan. En segundo lugar, temos que volver a insistir en que Xunta e o Goberno español teñen que poñer en marcha un plan de dinamización do aeroporto de Peinador con medidas concretas e financiamento concreto para atender cuestións como a mellora dos accesos, a conexión intermodal, a apertura de 24 horas, o aproveitamento das súas potencialidades no ámbito das mercadorías e tamén a recuperación da torre de control física, da torre de control presencial para toda a operativa aeroportuaria. E en terceiro, efectivamente, instarmos de novo a Xunta de Galiza a que financie a posta en marcha dun servizo de autobús express ao aeroporto de Peinador como o que existe noutras terminais aeroportuarias, porque podemos dicir que Peinador é un aeroporto moi importante, o que é indecente é que por ali pase un autobús que a liña, pero que non teña un servizo de bus directo. Gracias. Ten a palabra o Grupo Popular. Esta moción que presenta el Grupo Municipal Socialista es la expresión de su pobre visión de Vigo, de sus nefastas medidas con nuestro aeropuerto y, por qué no decirlo, del desprecio con que este Gobierno municipal trata los temas que de verdad nos importan a los vigueses. Porque lo que defiende esta moción deben saberlo todos los vigueses. Para el Partido Socialista, Vigo es incapaz de captar vuelos en su aeropuerto por sí mismo, a pesar de todo su potencial. Para el Partido Socialista, Vigo es incapaz de hacer valer el liderazgo económico de todas nuestras empresas. Para el Partido Socialista, Vigo es incapaz de erigirse como capital del turismo de Rías Baixas, de la fachada atlántica y de todo el noroeste peninsular. Para el Partido Socialista, Vigo es incapaz de erigirse como capital de su área de influencia y también de la eurorregión. Yo les garantizo que Vigo es capaz de todo eso y mucho más, porque tras casi 20 años de Gobierno socialista en Vigo, la conclusión es clara. Los incapaces son ustedes. Un Partido Socialista que no cree en Vigo, que no cree en su aeropuerto y que tiene una visión de Vigo tan pobre, tan triste y tan pequeña de nuestra ciudad, porque ¿cuál es la propuesta del Gobierno municipal para Peinador? Pagar. Pagar y pagar con nuestros impuestos, que sale del bolsillo de todos los vigueses. Una política aeroportuaria fracasada que ha llevado a Peinador a los niveles más bajos de conexiones de su historia. Son más de 10 millones de euros los que han salido del bolsillo de los vigueses gastados por el Gobierno de Abel Caballero en subvencionar a compañías aéreas, pero ninguna conexión fidelizada. Mientras Peinador tuvo vuelos subvencionados por todos los vigueses, Abel Caballero y sus concejales se hacían muchas fotos para la galería. Se lo recuerdo, más de 10 millones gastados de los bolsillos de los vigueses. Y ahora que ha quedado al descubierto que ese derroche no conduce a ninguna parte, piden cuentas a los demás. Piden cuentas a los que tampoco tienen competencias aeroportuarias. Y señora Aneiros tiene aquí a la antigua presidenta también de la Diputación de Pontevedra, a la que nunca le pidieron absolutamente nada. Así que política totalmente improvisada y a golpe de populismos que pagamos entre todos. Esto es lo que proponen en esta moción y esto es lo que el Gobierno de Abel Caballero ofrece a nuestra ciudad. Es que además no les oigo ni una sola palabra sobre planificación. No han diseñado ninguna estrategia con la participación de expertos. No presentan ninguna medida adicional diseñada y coordinada para potenciar Peinador. No han elaborado ni el más mínimo estudio de mercado o análisis del sector y, por supuesto, no han realizado ningún trabajo de la mano de los profesionales del sector turístico en Vigo. Y con esta situación, ¿creen que pueden venir aquí, a este pleno, con algún tipo de reclamación? Esta moción viene a destruir consensos, porque ustedes saben que este mismo mes se reunió un grupo de trabajo para la conectividad aérea de Galicia y estuvo el Concello de Vigo junto al resto de administraciones implicadas. Y en esa reunión, a
AENA, que de gestión de aeropuertos supongo que sabe bastante, expuso que cuenta con 12 casos de negocio estudiados para el aeropuerto de Vigo, con 8 compañías que podrían conectar nuestra ciudad con destinos como París, como Londres, como Milán o con Ámsterdam. Hablamos de casos de negocios viables si trabajamos todos en la misma dirección, con un objetivo común y con el único propósito de que gane Vigo. Por cierto, la Diputación de Pontevedra fue el único gobierno provincial de Galicia que asistió a esa reunión, porque la Diputación Socialista de A Coruña, con 2 aeropuertos en su territorio, ni pasó por allí. En cualquier caso, todos sabemos que el Concello de Vigo prefiere rechazar el trabajo conjunto e inventar culpables que trabajar con altura de miras, porque quiero recordarles que Xunta de Galicia les propuso 2 convenios con el Concello de Vigo para promoción turística de la ciudad. La Xunta apuesta porque alguno de esos casos de negocios propuestos por expertos de AENA puedan materializarse en Vigo. Les recuerdo también que AENA felicitó a la Xunta por su aportación y por su propuesta coordinada con AENA y con los concellos. Y en este momento ya hay ayuntamientos gallegos que están trabajando en esta vía de trabajo. Va a seguir Vigo a remolque, va a despreciarse lo que se está proponiendo. No le sirve a Vigo lo que sí le sirve a Alvedro y a Peinador. Prefieren seguir buscando excusas y culpables. Por eso, desde el PP de Vigo les proponemos 2 acuerdos. El primero, que soliciten a la Xunta de Galicia el nuevo Fondo Económico de Captación Turística para promover a Vigo como destino. Y segundo, que el Concello de Vigo colabore dentro del Comité de Coordinación Aeroportuaria para conseguir nuevas rutas aéreas en Peinador. Entiendo que les preocupe que las medidas concretas que tienen sobre la mesa, con trabajo serio, riguroso y continuo, evidencien la incapacidad del Concello de Vigo para potenciar a Vigo y a su aeropuerto. Pero dejen de desviar la atención y culpar a los demás de su propia incompetencia. Hoy es el día en el que el Gobierno municipal de Vigo ha demostrado que no cree en Vigo y se ha declarado incapaz de impulsar el aeropuerto de Peinador. Para pechar a moción ten a palabra o Grupo Socialista. Pero, señora Sánchez, vostede se leu a miña moción? Se leu a moción do Grupo Socialista? Se leu a moción do Grupo de Goberno desta cidade, no que se lle pide á Xunta e á Deputación que poña unha cifra en riba da mesa? Vostede leu a moción? Entende a moción ou prefire facer un cortapega e despotricar en contra do alcalde, en contra case de que do presidente do Goberno do Estado? Léanse as mocións. O que se pide nesta moción é algo moi sensato e que responde a un compromiso que acadou o conselleiro de Presidencia da Xunta de Galicia, do seu partido, de apoiar por primeira vez de xeito igual aos 3 aeroportos de Galicia. E o que se pide nesta moción é que se lle poña cifra a esa cantidade de apoio igual aos 3 aeroportos de Galicia e, polo tanto, ao aeroporto de Vigo. Pero que máis, a súa incapacidade a amosa porque nun tema tan estratégico, tan especial, tan importante para a cidade de Vigo, e máis, para a área metropolitana de Vigo, pese a que non lles guste, e para a provincia de Pontevedra e, polo tanto, para Galicia, vostede prefire despotricar en contra do alcalde en vez de falar de aspectos concretos e de apoio concreto da Deputación de Pontevedra, que vostede é vicepresidenta, para apoiar a unha terminal galega como é a terminal de Vigo. Ese é o modelo do Partido Popular. Non falar de nada e botarlle tamén as culpas aos demais. Porque, miren, nesa moción é que xa está claro. Que claro que estamos pedindo que se lle poña cifra concreta ao apoio da Xunta de Galicia. Que xa o estamos pedindo. Claro que sí. E tamén estivemos ali. Claro que sí. Que quere que apoyemos? Esa moción para despistar. Como fai o Bloque Nacionalista Galego coa súa moción. Unha moción de despiste. Falando do autobús. Anda que non reclamamos aquí autobús directo financiado pola Xunta de Galicia neste pleno, para que o aeroporto de Peinador teña un transporte metropolitano ao aeroporto de Vigo. Anda que non apoiamos deso. E a torre física segue existindo, pero o Bloque prefire non. En lugar de engadir, sustituir a moción do Partido Socialista e do Goberno, polo tanto, da cidade, por unha emenda de sustitución non que falan de outras cousas na que non poñen o punto onde hai que poñer que a Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra prometan cifras concretas, porque tampouco se leron a moción. O que estamos pedindo é que a Xunta e a Deputación de Pontevedra nos permitan xerar os créditos oportunos dende o Concello de Vigo para facer esa promoción aeroportuaria en destino e facer esa promoción tamén para que cheguen os voos aéreos a
a esta cidade. Por lo tanto, parece que non se leen, prefieren cortar e pegar en lugar de facer un apoio claro, inequívoco, inexcusable ao aeroporto de Vigo. Eso é o que estábamos reclamando nesta moción e os dous perderon a súa oportunidade. O Partido Popular perdeu a súa oportunidade de facer política de cidade e o Bloque Nacionalista Galego tamén segue perdendo as oportunidades de apoiar a cidade e as empresas que nos sitúan, que están na nosa contorna. Grazas. Asume ningunha das dúas mocións, emendas. Por lo tanto, sometemos a moción nos seus propios votos en contra, abstencións. Queda aprobada por 17 votos a favor, 3 abstencións e 5 en contra. Pasamos á parte de control. No punto 13º, moción do Grupo Municipal do Partido Popular instando ao Concello de Vigo a dialogar e pactar coas entidades sociais e veciñais de Teis proxectos estratégicos do barrio como a modernización do Monte da Guía e a praia artificial de A Punta. Ten a palabra o Grupo Popular. Buenos días de nuevo. Pues en primer lugar me gustaría saludar a los vecinos de Teis que se han acercado hasta este salón de plenos para conocer de primera mano lo que tenemos que decir de su barrio. Lo que aquí se debata y lo que aquí se decida es importante para ellos. Y diré más, es importante para toda la ciudad. Por eso hemos registrado esta moción en la que simplemente pedimos que el Concello de Vigo dialogue y pacte con las entidades sociales y vecinales de Teis y que pacte proyectos estratégicos para el barrio como los previstos en Aguía y en la playa de A Punta. Es una moción que ni siquiera debería hacer falta, porque lo lógico es que cualquier ayuntamiento y cualquier alcalde abra las puertas de su despacho a los vecinos. Es una moción que no debería generar polémica porque habla de algo tan básico y necesario en democracia, que es escuchar de forma activa. Teis es un barrio con identidad y con un tejido vecinal comprometido. Es posiblemente el barrio más reivindicativo de Vigo, siendo eso, por supuesto, algo positivo. Un barrio que, sin embargo, vuelve a sentirse ignorado por este gobierno local. Tan ignorado que el señor Caballero tampoco está presente. Lógicamente, el problema no es que se hagan proyectos. El problema es cómo se hacen y, sobre todo, sin quién se hace. Los proyectos anunciados para Guía y A Punta han sido decididos de forma unilateral, sin contar con quienes viven allí. ¿De verdad cree el señor Caballero que esta es la mejor forma de gobernar? Imponer en lugar de consensuar. Desde el Partido Popular lo tenemos claro. No. Gobernar no es decidir desde un despacho y anunciar después. Gobernar es escuchar antes, dialogar durante y acordar en beneficio de todos. Por eso pedimos recabar propuestas para enriquecer los proyectos, para evitar errores, para construir barrio y no imponerlo. Porque ya hemos visto lo que ocurre cuando no se escucha. Ahí está el ejemplo del antiguo ambulatorio de la calle Enrique Lorenzo. Los vecinos llevaban años reclamando una biblioteca de verdad, con fondo de libros, con servicio de préstamo, con vida cultural. ¿Y qué ha decidido el señor Caballero? Construir una sala de lectura que no responde a esa demanda. Un proyecto que se queda corto. Un proyecto que define a la perfección su política. Un edificio bonito por fuera, pero vacío por dentro. Todo fachada, puro envoltorio. Ese es el resultado de una forma de gobernar. Proyectos que nacen sin diálogo y que, por tanto, quedan desconectados de la realidad. Y mucho nos tememos que esto mismo es lo que va a suceder en Aguía y en A Punta. En el caso de la reforma de Aguía, el proyecto presentado se limita al acceso final de la ermita. Una actuación claramente insuficiente que ignora una reivindicación histórica, que es la humanización completa y la accesibilidad universal de la calle Dona Fermina. Una demanda lógica y razonable. Y es que no partimos de cero. Ya existieron proyectos de mejora en los años 2016 y 2018. Proyectos que fueron abandonados sin ninguna explicación sobre el destino de los fondos presupuestados. ¿Dónde está ese dinero? ¿Por qué se descartaron esas actuaciones? ¿Por qué ahora se plantea algo tan limitado? Son preguntas legítimas que merecen respuesta. En cuanto a la playa de La Punta, la situación no es mejor. La propuesta de instalar una supuesta piscina natural con pantalanes y espigones ha generado preocupación entre las entidades vecinales. También temen que esta actuación pueda implicar rellenos más allá de meras estructuras flotantes y que afecten a la actividad económica de la zona. Denuncian nuevamente la falta de información y la ausencia de diálogo con quienes deberían haber sido parte del proceso desde el principio.
Nosotros les hemos escuchado y por eso proponemos la redacción de un proyecto integral para a guía que incluya la humanización completa de a calle Dona Fermina e garantice a súa accesibilidade. E se lo que se pretende es potenciar el mirador, habrá que hacerlo bien, con la creación de un aparcamiento público gratuito que ordene la llegada de visitantes, con la recuperación y puesta en valor de los inmuebles existentes, como la antigua cafetería, con la dotación de servicios públicos adecuados, incluyendo aseos, y con la mejora y refuerzo del transporte público, si cabe, también en todo el barrio de Teis. Eso es planificación y construir una ciudad con sentido. Le pedimos al señor Caballero que pase de la imposición al consenso, del monólogo al diálogo. Y el PSOE tiene en este pleno la oportunidad de enviar un mensaje claro, y es que en Vigo los barrios importan, que sus vecinos cuentan y que su voz interesa. Cuando se gobierna escuchando, desde luego se acierta muchísimo más. Gracias. Ten a palabra o grupo do BNG. Grazas, presidenta. Non é ningún segredo que o barrio de Teis é un dos grandes esquecidos e maltratados por este goberno municipal. Esta moción, en síntese, reclama dúas cousas: investimentos para o barrio e diálogo coa veciñanza para coñecer de primeira man as necesidades e as dotacións que Teis demanda. Dúas cuestións que o Bloque Nacionalista Galego temos xa demandado na certeza de que os que máis saben das necesidades dos barrios, os que máis coñecen as carencias das parroquias, son o tecido asociativo, o tecido cultural, os veciños e as veciñas da propia contorna onde se quere actuar. E sen un diálogo real e efectivo do goberno municipal con todas e todos eles, é imposible atender de forma aceitada as súas necesidades reais. Así levateis sufrindo abandono, falta de planificación e incumprimentos reiterados, resultado de que este goberno municipal leva anos instalado no autobombo e escoitándose só a sí mesmo. A demanda dunha mellor atención dos nosos barrios e parroquias é a que nos leva ao Bloque Nacionalista Galego a defender a proposta como o Plan Cidade, dotado con 15 millóns de euros para este ano, que vostedes acaban de volver rexeitar. Aposta por unha democracia efectiva e a que motiva que levemos anos reclamando a posta en marcha de orzamentos participativos e a creación de consellos veciñais nos barrios e nas parroquias. Propostas concretas, defendidas con coherencia, frente ao oportunismo do Partido Popular, que reclama aquí o diálogo que non practica na Xunta de Galiza e os investimentos nos barrios que o seu goberno lle nega á cidade de Vigo. PSOE e PP coinciden e teñen semellanzas. Tanto o goberno municipal, coas súas actuacións, como o Partido Popular, coas súas reclamacións, esfórzanse en demostrar o que para vostedes é a prioridade do barrio, a capela da Guía e o acceso pola rúa Dona Fermina. Capela da Guía, onde, por certo, este goberno municipal, que se autoproclama socialista, fixo que Vigo teña o desprestixio de converterse na única cidade do Estado en pagar con diñeiro público casi 90.000 euros unha estatua relixiosa como o Sagrado Corazón de Jesús, expoñente máximo do nacionalcatolicismo. Esta é a súa defensa do Estado aconfesional. As necesidades do Monte da Guía van moito máis aló do fervor relixioso que parecen compartir Partido Popular e PSOE de Vigo. Teis precisa un plan de mellora integral tanto do Monte da Guía como do Parque da Riousa, que son dous pulmóns verdes esenciais da cidade onde hai que actuar, protexer e valorizar, por exemplo, os restos arqueolóxicos prerromanos atopados, anteriores incluso aos do Monte do Castro. Pero dixeron non aos 900.000 euros solicitados para estas actuacións, do mesmo xeito que rexeitaron todas as emendas da veciñanza de Teis aos orzamentos municipais. Este goberno dixo non a ampliación ata 150.000 euros para as obras de accesibilidade a un espazo de gran valor ambiental e social como é a Praia da Punta e o mantemento do Peirao da Tea. Dixeron non aos 45.000 euros solicitados para actuacións da mellora na Vía Verde, que demostran unha vez máis que este alcalde, hoxe novamente ausente, encántalle inaugurar, pero non lle gusta tanto manter e conservar o inaugurado porque iso non sae na foto. Dixeron non aos 50.000 euros para actuacións no auditorio, que está nun estado lamentable.
Dixeron non a ampliación do orzamento para a piscina municipal que nun par de meses cumprirá 4 anos fechada, 4 anos desde o incendio do 28 de maio de 2022, prometida en numerosas ocasións, sigue sen ser unha realidade. Entendemos que o alcalde non vai celebrar esta efeméride cun posado e unha tarta como fixo hai unhas semanas no Halo. Hai unha cousa na que dixeron que sí. Hai que recoñecelo, respondendo, por certo, a unha pregunta da miña compañeira Ana Martínez no pleno do marzo de 2025 acerca de se o Goberno pensaba modificar o proxecto da sala de lectura de Teis para garantir que sexa unha verdadeira biblioteca. E para unha cousa que din que sí, sorpresa, vai resultar que é mentira. E o tempo demostra que a prometida biblioteca non vai ter nin libros, nin personal bibliotecario, quedando reflectido unha vez máis o nulo valor da palabra do alcalde. Por iso, desde o Bloque Nacionalista Galego, como non acreditamos nas mentiras, imos seguir reclamando todas e cada unha das demandas da veciñanza de Teis, sempre da man das asociacións con diálogo e verdadeira participación veciñal. E por este motivo, imos votar a prol desta moción. Ten a palabra o Grupo Socialista. Gracias, presidenta, de nuevo. Curiosa modalidad esta de hablar de entidades sin mencionarlas. Seguro que, como les ocurre en otras ocasiones, muchos prefieren que ustedes no les citen, porque solo hacen utilizarlos y contar cosas de forma partidista. Todo esto, si determinadas opiniones no son inventadas o son propias del PP. Miren, cuando leí que el PP se preocupaba por Teis, me eché las manos a la cabeza. Me eché las manos a la cabeza porque cuando gobernaron ustedes no hicieron absolutamente nada. Pero es que hay algo mucho peor. Ustedes querían convertir el barrio de Teis en que el tren pasase a cielo descubierto, destrozando el barrio de Teis. Y vienen ustedes aquí a hablar del barrio de Teis, pero no se acuerdan de las tuneladoras, no se acuerdan del túnel de 8,2 kilómetros. Lo que hoy es la vía verde, por la que paseamos y por la que disfrutamos, ustedes, el Partido Popular, querían que pasara el tren. Claro, luego es que yo hago laudatio del alcalde de Vigo. Claro que lo hago, porque el alcalde de Vigo salvó al barrio de Teis de que no pasase el tren a cielo descubierto. Pero bueno, menos mal que tenemos este alcalde y que lo hemos podido conseguir. Y luego otra cuestión. Hacen ustedes muchas fotocopias de lo que se decide en Junta de Gobierno y demás, y de todos los proyectos y de todas las actuaciones, y luego no se enteran de nada. Solo les sirve para pasar a la prensa y filtrar en ocasiones. Miren, Abel Caballero, a diferencia de los gobiernos del PP y del BNG, decidió desde el minuto 1 que todo el territorio de la ciudad iba a tener un tratamiento igualitario, escuchando a esta ciudad. Pero claro que la escuchamos, pero día a día, durante los 365 días del año. Y ustedes, tanto PP como BNG, que votan en contra de los presupuestos, que votan en contra de las modificaciones de crédito, donde van actuaciones para el barrio de Teis, ahora vienen a ponerse en favor de no sé qué proyectos. Bueno, que ustedes hablen de proyectos y claro, ya también me mató señora Sánchez hablando de que no se hagan rellenos. Si el último relleno en esta ciudad lo ha hecho la Autoridad Portuaria de Vigo. Pero ¿cómo se atreve a hablar de relleno? Ay, no le importa la Autoridad Portuaria, ¿no? Debe de ser de Vox la Autoridad Portuaria. No, es de su partido. Es de su partido. Y la última actuación de un relleno en esta ciudad la han hecho ustedes y debería darle vergüenza decirlo. Por lo tanto, miren, ustedes ciertamente no se enteran de nada, entre otras cosas porque ponen a candidatas que luego escapan, ya escapó una, escapó la siguiente y me temo que la siguiente también escapará. Mire, 3 cifras por escasez de tiempo. Actuaciones rematadas en Teis. 53 actuaciones, 18,7 millones en estos años. A mayores, 5 millones en asfaltados. Actuaciones que están en marcha, 8 millones. Una verdadera biblioteca, claro que sí, como la que tenemos en el auditorio y en la UNED. UNED que ustedes no querían que tuviera
esta ciudad. Y ya les anticipo, lo que ocurre es que evidentemente eso le corresponderá al alcalde dar cuenta, pero hay otros 28 millones en actuaciones previstas para el barrio de Teis. Por lo tanto, necesitaría mucho tiempo para hablar de todo lo que se ha hecho en el barrio de Teis. Pero miren, humanizaciones varias, Barrio Flores, Purificación Saavedra, saneamiento, cubiertas de colegios, que antes hablaba anteriormente y que no las hace la Xunta, campo de fútbol. Pero claro, determinados proyectos como lo que es el conjunto de Vigo Vertical, que parece ser, según ustedes, que no hay nada en Teis, es algo que les incomoda y que les molesta porque es la gran transformación de esta ciudad. Por lo tanto, yo no sé, en relación con lo que plantean, si le preguntaron a 4 amigos, pero ¿saben lo que ocurre? Que si le preguntan al conjunto de Teis, obtendrán y se darán cuenta del resultado que se obtuvo en las elecciones municipales pasadas. Y lo peor es que van a obtener en Teis, en las próximas elecciones municipales, peor resultado del que obtuvieron en el 2023. Sí, acabé, señora Sánchez, acabé, pero no se preocupe por Teis, que ya se preocupa este Gobierno. Gracias. En todo caso, señor Font, non se preocupe, porque quen preside este pleno son eu, no nome do alcalde, son eu cando di que remata o tempo, non a oposición. Usted este tranquilo. Pois agradezco... Espere un momento, vou a darlle a palabra. Tranquila, tranquila. Ten a palabra para pechar o debate o Grupo Popular. Pues en primer lugar agradecer el voto favorable del BNG y decirle que nosotros ya presentamos el año pasado una moción sobre el barrio de Teis, una moción global sobre todos los asuntos que afectaban a Teis. Por cierto, el BNG se abstuvo. Y después de escuchar las intervenciones del PSOE, bueno, pues sigo diciendo lo mismo, no se ejerce el Gobierno desde un despacho. A lo mejor, señor Font, no le gusta darnos la razón. Nosotros, desde luego, lo que no vamos a nombrar es a ninguna asociación ni a ningún colectivo para que después ustedes le veten con su actual actitud. Nosotros somos la correa de transmisión de sus necesidades, que es una pata muy importante de la acción de los partidos políticos. Su soberbia ya no nos sorprende. Puede que el PSOE vigués saque 100.000 actuaciones en Teis o en toda la ciudad, pero eso no les va a dar la razón en la cuestión que abordamos aquí. No hablamos de pasado, hablamos de futuro y ni siquiera estamos debatiendo si hay proyectos. Estamos debatiendo cómo se toman las decisiones, dónde está la participación, cuándo, con quién. Los vecinos de Teis no se sienten atendidos. Hacer un repaso de obras pasadas en Teis tampoco soluciona nada y exhibir una mayoría tampoco. Las mayorías absolutas no pueden convertirse en una carta blanca para dictar sentencias. No se trata de consultar todo, se trata de consultar lo importante y transformar espacios como a guía o a punta lo son. El problema es que confunden gobernar con imponer. Cuando los vecinos piden una biblioteca y se les da una sala de lectura, por mucho que quieran vender lo contrario, no es participación. Cuando se les niega la posibilidad de abrir la piscina de la ETEA mientras no se reforma la de Coutadas, no es atenderles. Piscina, por cierto, que está a punto de cumplir 4 años cerrada y que solo la van a poder reconstruir gracias a que la Diputación de Pontevedra ha aportado el 70% de la financiación de la obra, 5 millones. Cuando se posterga indefinidamente la reforma del mercado de Teis y se pierden 700.000 euros de fondos europeos, no es gestionar para el barrio. Cuando se anuncian proyectos sin diálogos previo, no es planificación. Y cuando se ignora sistemáticamente la voz del barrio, no es gobernar. Por eso insistimos, rectifiquen. Escuchar no resta, sino que suma. Si de verdad creen en la participación, demuéstrenlo con hechos. La participación no es una reunión puntual, no es una foto, es un proceso, es voluntad política, es respeto. Y digo más, aunque posiblemente Caballero piense lo contrario, escuchar no debilita al Gobierno, sino que lo fortalece, porque de la escucha activa salen siempre mejores propuestas. No le estamos pidiendo que renuncien a gobernar, le estamos pidiendo que gobiernen mejor. Nada más y muchas gracias. Vamos a someter a votación esta moción
deixando algunhas preguntas no aire. A Vigo lle preguntaron se quería un hospital privado, Álvaro Cunqueiro. A Xunta de Galicia reuniuse coa veciñanza de Vigo, pregunto en voz alta. A Xunta de Galicia reuniuse coa veciñanza de Teis para preguntarlle que lle parecía a humanización da avenida de Galicia en Teis. Tiveron algún veciño, veciña, algunha información da Xunta de Galicia? As veciñas e veciños de Vigo lles consultou a Xunta de Galicia que lles parece que se peche o Nicolás Peña. A Xunta de Galicia preguntoulle aos centros educativos de Vigo que lles parece que haxa menos mestres e mestras nos centros educativos e que non se reparen os centros educativos dende fai 30 anos. A Xunta de Galicia pregúntalle a veciñanza de Vigo que lle parece que sexan os concellos os que teñan que financiar o SAF moi por debaixo do que costa a prestación do servicio. A Xunta de Galicia pregúntalle algo, non soamente a veciñanza de Vigo, sino a este concello que ten unha representación por riba do 65%. Claro, que veña aquí o Partido Popular a falar de democracia, de participación cidadá, se non é un chiste, é un insulto. Sinceramente, eu creo que é un insulto a esta cidade, a que nunca lle preguntaron nada de actuacións que en nada melloraron a Vigo, en nada, como por exemplo, querer plantear en Navia unha ampliación para construir vivenda que pretenden que a veciñanza se mova por artiluxios que fai 30 anos que se consideran que son un insulto á mobilidade. Cren vostedes que lle preguntaron a veciñanza de Navia que lle parecen os proxectos que plantexa a Xunta de Galicia? Nunca lle preguntaron a esta cidade que proxectos, de que forma e con que calidade. E si, certamente, Teis non hai quen a recoñeza. O cambio é transcendental, con financiación deste concello. Por certo, hasta a Avenida de Galicia, da que presumen, foi realizada ao 70% con recursos do Goberno de Estado deste concello. Incluso eso. Polo tanto, non sei que lle debe a veciñanza de Teis ao Partido Popular, si o sei, absolutamente nada. Cero patatero. Esa é a realidade. Así que se hai xente que se deixa engañar por un Partido Popular que abandona Vigo, pois están no seu dereito a facelo, pero o Partido Popular nunca na súa historia, nin dende a Xunta, nin cando gobernaron, preguntaron nada a veciñanza, absolutamente nada de nada. E esta é a realidade. Por lo tanto, sometemos a votación esta moción. Votos a favor da moción, votos en contra, queda rexeitada por 8 votos a favor e 17 en contra. E pasamos agora a parte de resolucións. No punto 14, resolución polo a que se aproba o marco orzamentario para o período 27-29, dación de conta. Hai unha intervención, pídolle ao responsable do Goberno que informe sobre este punto. Moi brevemente neste caso, porque se trata de dar conta do marco orzamentario previsto para os vindeiros anos, no que, por suposto, seguiremos elaborando os orzamentos en tempo e prazo, no que, por suposto, seguiremos elaborando os orzamentos que respondan ás liñas significativas da política deste goberno, que é a política social, a política de apoio aos colectivos, a política de apoio ás persoas e ás asociacións desta cidade e continuar con esa política de transformación e de mellora constante da cidade de Vigo, das rúas e da cidade de Vigo,
Vigo dentro das nosas posibilidades orzamentarias. Posibilidades orzamentarias nas que contaremos de novo coa alianza do Estado como fonte financiadora externa, ademais dos orzamentos municipais e dos impostos municipais, e onde seguimos a lamentar a ausencia de recursos por parte da Administración autonómica, que hai que dicilo, tan só achega a esta cidade 6 millóns de euros de forma, si, pese que non lle guste, de forma que nos permita realizar as nosas políticas de goberno. Por lo tanto, o marco orzamentario se elabora tamén como unha fase previa á elaboración do proxecto máis que do proxecto, inicialmente, do anteproxecto de orzamentos para o vindeiro ano, no que elaboraremos, como sempre, un orzamento en tempo e forma, para que entre en vigor sempre o 1 de xaneiro do ano, do período do exercicio económico, non como fan outras cidades de Galicia, por lo tanto, se enmarca nesa información que tamén hai que remitir ao Ministerio de Facenda e ás administracións competentes sobre a elaboración dos marcos orzamentarios. Por tanto, as datas, as cifras concretas do orzamento para 2027, lóxicamente, se expondrán e se saberán no momento oportuno, e do que se fai neste momento é ter en conta o escenario macroeconómico para dar conta desas liñas xerais do orzamento. Nada máis e moitas gracias. Ten a palabra o Grupo do BNG. Ben, a maneira en que se elabora o marco orzamentario 27-29, que é basicamente unha aplicación mecánica, burocrática, para cubrir expedientes, certamente, bueno, o documento cumpre no formal, inda que de maneira moi sucinta coas exixencias da normativa de aplicación, anticipa algo que, en opinión do BNG, é moi preocupante e que vamos encamiñados, ou pretende o Goberno municipal nos encamiñar a elaboración duns novos orzamentos municipais que se volverán resumir en máis do mesmo. Non? Por iso, votamos en falla que non se aproveite este documento do que se dá conta a este pleno e que deberá ser tamén un elemento de previsión e orientación de cara á elaboración dun documento tan importante como son os orzamentos municipais para definir con maior detalle, iba a dicir con algún detalle, as liñas fundamentais no que ten a ver coa aplicación concreta do futuro orzamento municipal. O único que sabemos deste documento, o único que se trasloce del é que vostedes prevén un incremento pírrico de apenas €500.000 na dotación dos créditos iniciais do orzamento municipal pro vindeiro ano, que pasarán a ser de 352 millóns e un pouco frente aos 351,5 que conformaron en inicio os créditos do orzamento do ano 2026. Mas ese non é o dato máis preocupante. O dato máis preocupante é a previsión de execución que o propio Goberno municipal, ratificado no informe, suscrito polo interventor e pola Dirección Superior Contable e de Orzamentos deste Concello, prevé para este ano 2026. Este documento prevé que o seu Goberno de maioría absolutísima, vai acabar o exercicio 2026 executando 382 millóns de euros dun total de 487. E é unha estimación de máximos, di o informe. De máximos tendo en conta esa inexecución estructural e sistemática do seu goberno municipal. Para que nos entendan todas as viguesas e todos os vigueses, neste documento que o goberno municipal quería pasar con axilidade e mellor sin debate, o que recoñece o propio goberno do ausente Abel Caballero que van deixar sen gastar este ano 2026 como mínimo 105 millóns de euros de todas as viguesas e de todos os vigueses. Digo como mínimo porque o ano pasado o señor Aneiros estimaba en alrededor de 98 o grado de inexecución, mas a conta xeral que finalmente se trouxo este pleno amosou que no ano 2025 quedarán sin executar 137. Por tanto, este ano, moi probablemente, o goberno municipal de Abel Caballero bata un novo récord olímpico de inexecución e nos situemos nos 140 millóns de euros non executados do orzamento municipal. E cremos que é un elemento sustantivo a respecto de cal é o seu modelo de xestión, de cal é o seu falto proxecto de cidade, de cal é o nivel de inercia na que está instalada a inacción do seu propio goberno para alén desa Consellería de Infografías e desa alcaldía reducida a un permanente autobombo mediático convenientemente dopado con diñeiro público. E aí tamén hai que dicilo, convenientemente dopado con diñeiro público. Porque nestas liñas fundamentais o que non se di é aspectos que son moi importantes. Como vai configurar o novo proxecto de orzamentos este goberno? Vai haber participación
Vai haber diálogo con alguén? Se vai consultar de verdade a algún órgano consultivo deste Concello para alén de que se lle presente, non toda a documental, do expediente de orzamentos poucos días antes da aprobación inicial do Pleno no Consello Social da cidade? Vai haber interlocución real para recoller achegas, propostas, suxestións que poidamos formular os grupos políticos da oposición? Que, home, entendemos que non se poden recoller todas, que se poida discrepar de moitas delas, pero, dende logo, é difícil de entender que de máis de 180 que formulamos nos últimos orzamentos non se tivese recollido ninguna soa, non? Ninguna soa. Vai haber tamén unha mellor planificación, e o dicimos tamén porque hai un elefante na sala do que vostedes non queren falar. Acaban de aprobar un duplo novo modificativo de crédito. Fíxense, o ano pasado aprobaron un grande modificativo de crédito incorporando unha cantidade moi importante de dúcias de millóns de euros ao orzamento municipal. O que non dixeron é que a 31 de decembro dese exercicio executaron un total de 0 euros dese modificativo. Non sabemos onde estaban as causas de urxencia e gasto inaprazable que motivan legalmente os modificativos. Non, eso só se utiliza para os informes ad hoc para intentar desmantelar as emendas da oposición. Creemos tamén que ten que haber nesa orientación do orzamento unha reorientación do gasto para atender as necesidades reais, apostando no investimento dotacional frente á obra inaugurável, investimento dotacional que se traduza tamén no alargamento de servizos públicos, reforzando o persoal municipal nun concello que ten máis de 300 prazas vacantes sen cubrir. Vostedes prevén neste informe deixar sin executar novamente o 20% do capítulo 1 e, por fin, poñermos fin á crecente privatización dos servizos públicos municipais. Iso sí sería configurar un marco orzamentario. Finalizou o seu tempo. Ten a palabra o Grupo Popular. Gracias, presidenta. Señora Neiros, me deja tranquilísima. Aprobar el presupuesto en plazo, en tiempo y en forma. Claro, es normal que tenga que decir algo que es tan obvio, porque, claro, propios gobiernos suyos que no los aprueban. Hay el gobierno central que ilegalmente prorroga un presupuesto y ahí sigue gobernando. Y más que tendremos que aguantar. Mire, ya se lo dije antes, usted es piloto automático, incluso en el marco... Por favor, estoy en mi turno de intervención. Gracias, presidenta. Tiene usted razón. Gracias. Lo que digo, y ya lo comenté antes, piloto automático incluso en el marco presupuestario 2027-2029. Copian y pegan, ni una sola modificación. Mire, los ingresos no tienen ningún mérito, lo que va a surgir en la partida de ingresos, porque es que aquí volvemos a unas actualizaciones por inercia y no por gestión. Obviamente, ¿cómo? Claro que no tiene ningún mérito crecer a cargo del bolsillo de los contribuyentes, de los vigueses. Incluso me atrevería a decir que esto es abusivo, incluso es obsceno. Pero también la clave está en los gastos que ustedes van a proyectar, porque es que es un gasto comprometido totalmente rígido. No tienen margen de maniobra. Contratos estructurales, servicios, compromisos, todo crece automáticamente, todo sube, todo está comprometido y todo está decidido antes de empezar cada año. Y esto tiene, claro, una consecuencia muy grave. No es un orzamento que se adapte a lo que se necesita en la ciudad cada año. Es un, por supuesto, totalmente político que después, como digo, copian, pegan de un año para otro y abren ventanas durante todo el año para hacer modificaciones presupuestarias. Planificación, esto no viene siendo, o esto al menos no es para mí lo que se entiende por planificación. Y yo, claro, con un gobierno ya no tiene capacidad para decidir porque los ingresos, como digo, crecen por la inercia, los gastos están prácticamente comprometidos, ¿ustedes qué hacen? Pues claro, esto es un reflejo de que renuncian a transformar realmente la ciudad y de productividad, de mejora en la administración, que le llevamos diciendo continuamente cuando ustedes presentan el informe de cierre presupuestario, el informe auditor, pues que tampoco viene usted aquí a mencionar nada. Estaría bien, ¿no?, que hubiese esas mejoras más cualitativas en términos de ejercicio presupuestario en la gestión de este gobierno municipal, porque siempre hay pie a la mejora. Mire, lo que realmente ya pues me llama la atención es la inversión, ¿no?, esa sutileza. Claro, es que es normal que propongan subirlo entre un 6 y un 10%, porque ¿para qué vamos a meter inversiones cuando el año pasado cerraron un 28%? Pero ¿para qué queremos más dinero? ¿Para qué reclaman tanto dinero a la Xunta? Que aquí tengo que decirle, reclaman dinero a la Xunta que se lo da. Usted me está diciendo que únicamente le proporciona 6 millones de euros. Mire, señora Neiros, se lo dije antes, revise bien los presupuestos, que además son de su competencia. Ya solo en el SAF estamos hablando de 10 millones de euros, 2,4 millones de euros más que el año pasado. Esto es cierto. Entonces, ¿quién está mintiendo aquí? Ustedes, cuando niegan estas realidades, que ya no le voy a dar más ejemplos, pero es que ese es uno clarísimo de ello. Estamos hablando de materia de dependencia, ¿no? No mienta usted a los vigueses.
Por favor, ¿quién pone el dinero del SAF? La Xunta de Galicia. El Gobierno de España debe 3.000 millones de euros a esta comunidad. Eso es lo que debería de estar usted haciendo. No estar peleando contra la Xunta. Sumarse a la Xunta en esta solicitud. Sumarse a la Xunta en esta solicitud ante el Gobierno de España, que como digo nos debe más de 3.000 millones de euros. Y no es una cifra menor. Y sigue acumulando y creciendo. Eso es una desfachatez lo que usted está diciendo. Entonces, céntrese en apoyar a la Xunta en reclamar esta financiación. Mire, y mientras ustedes hablan de vivienda, ¿pero cuántas viviendas han hecho ustedes en Vigo? Acabamos de aprobar un presupuesto donde han tenido que meter una modificación a 2 millones de euros para apoyar la vivienda, de 150.000 que habían metido inicialmente. 2 millones de euros, menos mal que metimos las enmiendas, al menos las debieron de leer y metieron cantidades más que refrendan más la necesidad de una política en vivienda que necesita la ciudad de Vigo. Entonces, ustedes hablan de vivienda, ¿cuántas viviendas han hecho? Ustedes mencionaron 45 viviendas, vayan, yo siempre se lo digo, vayan ustedes por Navia, vayan ahora con el nuevo edificio que se acaba de inaugurar, con los dos PIAs que ha aprobado la Xunta de Galicia. En el ofimático, Ramón Nieto, por favor, no nieguen una realidad, señora consellera. No, es así, concelleira. Claro que é así, o negan. E cando o presidente pide audiencia para falar co alcalde, falar dos problemas de Vigo, non o recibe unha vez desde que leva o presidente Rueda, o presidente da Xunta de Galicia o recibiu unha vez. Cantas veces recibiu o señor Feijóo? Despois queren que a Xunta de Galicia consensúe co alcalde se non lle dá audiencia para consensuar nada en Vigo. Entón, a que estamos a falar aquí? Que estamos a falar aquí? Que a Xunta pon os cartos, o Concello de Vigo os nega, o que nos debe o Goberno lavan ya cara ao Goberno, o señor Sánchez. Isto é a política deste Concello. E aquí se reflexa novamente neste sutil marco orzamentario. O seu tempo. Sí, ten a palabra, señora Negros. A voceira do Partido Popular se lle replica fácil, non? Porque creo que se nos reunimos coas persoas que viven en vivendas construídas polo Partido Popular e pola Xunta de Galicia, creo que nos sobran sitios neste pleno para esas persoas que non teñen as vivendas que se reclaman. Por exemplo, para construir vivendas en solo que lle cede o Concello de Vigo, por exemplo, que é competente tamén para ceder o solo e non a administración competente que é autonómica para construir esas vivendas. Pero os datos, digo, se reflicten ou se reflexan solos. Da Xunta recibimos de xeito incondicionado no ano 25 5.825.000 euros, do Estado 123.440 millóns de euros e os nosos impostos e tributos municipais son 170,4 millóns de euros. Está claro onde está o peso dos ingresos para este Concello. Por tanto, está claro quenes son as administracións que están ausentes da financiación do gasto corrente dos vigueses e das viguesas e das inversións dos vigueses e das viguesas, porque as inversións da Xunta de Galicia en Vigo non se ven. Tampouco se esperan, pero polo menos non se ven. E si, seguiremos a desenvolver as políticas sociais e as políticas deste goberno municipal pese a que lle pese. Decía o representante do Bloque Nacionalista Galego que executaremos 382 millóns de euros. Pois se o orzamento para este ano é de 350 millóns de euros, executar por enriba do orzamento inicial non se pode dicir que sexa unha mala execución. Pero miren, a mí me gustaría saber cales son as propostas do Bloque Nacionalista Galego as reais, non as de pólvora e fogos de artificio, porque en Pontevedra acaban de aprobar o orzamento do ano 26 neste mes de marzo que xa remata hoxe. No mes de marzo, a mediados de marzo, Pontevedra estaba aprobando o orzamento para este ano. Claro, con orzamentos de 9 meses, claro, isto é distinto a orzamentos de 12 meses, que é o que temos no Concello de Vigo. E con orzamentos que en Pontevedra non chegan a un 60% de execución e con orzamentos que se executan ano tras ano neste Concello de Vigo, tamén queda claro onde está a diferencia, non? Entre quenes facemos por facer e por medrar e por crecer e por transformar a cidade e os que, se conforman cun relato que donde gobernan, Santiago e Pontevedra, nin cumplen nin se lles espera. Por tanto, tamén pasa o mesmo cos orzamentos participativos. Eu non sei onde se negocia eses orzamentos participativos en Pontevedra ou en Santiago. Vostedes, nas últimas enmendas ao orzamento do ano 26, propoñían 1 millón de euros de orzamento participativo. Que en 1 millón de euros todos os vigueses decidiran, votasen, unha asamblea, ese orzamento participativo do Bloque Nacionalista Galego. Por tanto, máis relato, máis eslogans
que realidade. Nós somos un goberno que executa, que fai pola cidade, non un goberno de slogans como son vostedes. Grazas. Punto da orde do día, dar conta de resolucións da alcaldía ditadas entre o 16 de febreiro deste ano e o 18 de marzo. Algúnha observación? Queda dada conta. No punto 16, dar conta de resolucións asinadas por concelleiros, concelleiras, delegados, delegadas, ditadas entre o 16 de febreiro e o 18 de marzo deste ano 26. Algúnha observación? Queda dada conta. No punto 17, formulación de rogos. Agora sí. Desde o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego presentamos o seguinte rogo, que diante das reiteradas incidencias e cortes de suministro, nomeadamente nos barrios e parroquias, o Goberno Municipal encargue unha auditoría da rede de abastecemento de auga e despregue un plan de investimentos urxentes para a súa mellora. Pois lle he resposto que iso leva moito tempo en marcha. Por lo tanto, pois eu agradezo que vostede se sume a que é necesario facer este tipo de proxectos que, repito, están en marcha. Algún rogo máis? Rogamos que este Gobierno municipal inste al Ministerio de Justicia que actúe sobre la antigua cárcel de la Avenida de Madrid o bien la desafecte para llevar a cabo un proyecto municipal. Sí, eu creo que iso podería vostede plantexalo a Xunta de Galicia e ver se poden ali, por exemplo, facer un centro educativo que necesita moito esa zona. Non estaría mal. Imos a plantexarlle a Xunta de Galicia esta petición. Yo pido persoalmente aos parlamentarios do Partido Socialista de Galicia que o eleven a Xunta de Galicia, que se construa aí un centro educativo que Vigo pois precisa de moitas máis prazas educativas. Estou segura de que a Xunta de Galicia do señor Rueda inmediatamente solicitará que se ceda ese entorno para a construción dese gran e moderno centro educativo que precisa esta cidade. Non teño ningunha dúbida. Pasamos ao punto 18 da orden do día, formulación de preguntas. Sí, grazas, presidenta. O Bloque Nacionalista Galego traslada a seguinte pregunta. Canto tempo máis vai seguir castigando o Goberno municipal as persoas usuarias das instalacións deportivas municipais como os gimnasios do Carmen e do Berbés que seguen a padecer feches intermitentes pola estrutural falla de persoal municipal sen ter podido facer uso con normalidade das mesmas prácticamente ningún mes do último ano? Pois vostede sabe perfectamente que estamos Xunta de Goberno tras Xunta de Goberno investindo moitísimos recursos en mellorar os centros deportivos, os pabellóns, eses dous que vostede nomea tamén como nunca antes se fixo na cidade, que certamente o único que se fixo nesta cidade a nivel deportivo de verdad de relevancia foi o pabellón de Navia con fondos do Goberno de España gobernando o señor Zapatero. Por lo tanto, nós temos unha planificación para todos os centros deportivos de Vigo e para todos os pabellóns. Xunta de Goberno tras Xunta de Goberno. Algúnha pregunta máis? ¿Cuenta este Gobierno municipal con un plan alternativo que compense económicamente a las comisiones de fiestas de nuestros barrios y parroquias por la pérdida de los ingresos, consecuencia del veto a las atracciones de feria que vuelve a comprometer su normal celebración este verano? Este Goberno que ten un compromiso coa seguridade da veciñanza e iso está por riba de calqueira cousa. Vostedes aproveitan calquera cousa para cuestionar, pero nós o temos claro. A seguridade, o cumplimento da legalidade, por certo, dunha modificación moito máis exixente da Xunta de Galicia, nos imos a facer que se cumpla
a rasatabla. Nos estamos coa legalidade e coa seguridade e vostedes, como se aconteceu cunha candidata, a señora Muñoz, despois coa señora Tapia, e agora, tristemente, porque eu esperaba de vostede moito máis, con vostede tamén ruído exclusivamente. Non habendo máis puntos da orden do día, se levanta a sesión.